Buenas tardes, señores, ¿qué tal? Mi madre me dice, estás buscando un manito, ¿eh? ¿Qué tal? Cando queiras, bueno, nun ratiño, que aínda non hai nadie. A ver si ven Pepe. Pepe dixo que iba a vir. Pepe dixo que iba a vir, supoño que virá Cibrán. E contigo somos 4. Que puto calor, non? Espera, estou silenciado. Hola? Hola. Ahora. Ahora sí que se che escoita. Davis, que tal no sushi non puden ver o directo de ese día? Moi ben, non era sushi, era coreano. Seguramente subamos un resumen de 15-20 minutos como moito. Pero hai que facer. Ese é o problema. Buenas tardes, culones. Hola, I'm ¿Cómo Culones. se pronuncia eso? I'm Wixi. Hai whisky, non? Ah, bueno, pues... No, whisky non é. Pero espera, que... Deixame ver unha cousa. Ese é Anxo, fijo. Si, ves? É que sabía que ese logo, mima, que memoria teño, Que o logo do perfil é o mismo que ten en Discord, solo que do revés. Xa sabía que eras ti, Anxo. A memoria teño, Esperamos un pouco, a ver se ven... Espectacular. Pepe dixo que viña ahora, en canto veña Pepe dámoslle. Vou ver se non hai actualización do xogo, que esa sempre me pilla desprevenido. Será mañán, moi probablemente. Bueno, os de Play o mellor hoxe. Non hai actualización. Non che Que dou ca... mañán sale o X. En serio? Sí. Pois que lle den moito pelo cu. Non me deu cajarría, Anxo. Pero cajei igual o día seguinte facilmente 6 veces. Pero ben, mantéñome vivo. Mala erva nunca morra, amigo. No, reciclando o título non, outro día non tiña este título, Iria. Se lle dá cagalera ao Davis avisa para ir ao baño. Non, eu xa botei todo fora, xa fixen purga. Xa purguei todo. Home, dende outro día xa. Buenas, Deva. Ese título puxo no eu un día, sí, pero ese día copiei no gardeino, e ese día puxen outro que lle prometera a Richard poñer eu. O sea, houve un día que eu lle dixen a Richard, o próximo día poño tal título. Vin que ese día puxeches ti título, jardei o que puxeches ti, e volvino a poñer. Buenas, Destrobe. Ai, supoño que xogaremos ao Rainbow un rato e despois... O que surja. A ver que falta de respeto me solta ir ahora, despois deso. Pero eu puxen ese título porque estaba desde chatarreros roubando casas. Pero fai moito deso, non? Fai moitísimo deso. Por que se recoge chatarra a domicilio? Non sei, un título random, Deva. Xa, pero non é a primeira vez que poño títulos sin sentido, Iria. Dime que ten sentido na miña vida.
A miña vida é un sin sentido. E ti que tal, Damiz? Eu ben, con calor. Todos. Eu fixen un truco, porque hoxe fun na bici pola mañán e fixen o truco de deixar todo cerrado na habitación e así consérvase o fresquiño. E polas noites durmo coa ventana aberta. Mira, guas. Eu se durmo coa ventana aberta, pola mañán son un colador, amigo. Pero dos mocos, dis? No coño, dos picazos dos mosquitos. Joder, pero coa mosquitera posta, coño. Ventana... É que non teño. Pois son baratiñas, por 10 euros tes unha. Hola, Anita, que tal? Por 10 euros tes unha destas. As miñas é das que se sacan e se poñen, Enganchase donde vai a persiana, sabes? E baixas un pouco a persiana e xa queda encartada. E por aí non suelen pasar. Pero o que necesito é ir á playa, señores. Ou á piscina, Tos porque blanco, non? isto é unha asquerosidade, tío. Mira por aí. Ah, tes Eso do a asco. marca. Pero, inda que vayas á playa, vai che pasar o mismo. Porque o que xa está moreno, vais a poñer máis moreno, No, e o no. blanco non vai chegar a poñerse No, tanto. porque chega un punto que o negro non se sube, non sigue poñendo, sabes? Torraste hasta certo punto. Sí que ao mellor se nota un poquinho de diferencia, pero non como ahora, que dou asco, que parezco isto mimá. Mira, máis blanco que as tetas dunha puta monxa. Cuidado. Non descubrimos un truco rumano. Nada, eu un día que faga sol, poñome ao sol, con crema obviamente, pero poñome aí como hijo de puta. Exagerado. Pois bien que vos gustou moito o stream da cena. Temos que facer máis cousas así, probando cousas raras en sitios, Deítase e tapa os brazos ca toalla hasta onde está o moreno. No, teño unha especie de calentadores de brazos que me chejan de aquí a aquí para ir na bici. Podo poñelos. Alentadores de brazo. Sí, para inverno, sabes? Que as camisetas de bici chegan hasta aquí, pero hai unha especie de calentadores que desde aquí hasta aquí, entonces é como se tiveras mangas largas. Buenas, Face, Miguel. Eu usaba unhas cousas parecidas. Bueno, non sei se será o mismo. Pois ponte Pero nas... eu usaba algo así cando traballaba na... Cá, tío. Espera, a ver. Hola, Garry, xa me tardabas, Hoxe non fuches o primeiro en saludar. Que tal, Garry? Garry é unha persona pouco faladora, pero cando fala, soltas ben. O que estaba a dicir é que cando traballaba no invernadero, traballei nun a cortar rosas, pois levábamos deses manguitos deses para non rascar todos os brazos. Xa. Pero non, isto é máis... Supoño que será algo Algo parecido, supoño. parecido, sí. Davis, para ir quente no inverno, papel de periódico metido baixo chaqueta. Verás como morres de calor. Truco bello, pero efectivo. Bueno, home, tampouco non vivo en Rusia, Hola, Nico. Eu son perfecto, Davis, seino. Define pouco faladora. Se ten máis de 1000 mensajes enviados ao chat. Pero non agobia, sabes? É moi respetuoso. Soltache un mensaje, pasa un rato, soltache outro, non está bombardeando aí. Como certa persona que eu sei iría. Ah, pensei que dicías de min. No. A ver, vou mirar o canto levo. Aquí non pon. Onde mirache iso, Iria? Mírame a min, tamén. Bueno, a min tamén me pon máis de 1000. Arre me falte Cristo, arre me falte Dios, non Cristo. Arre me falte Dios. Ou arre me falte Cristo, xa non sei. Creo que arre me falte Cristo. Pois molou, vos o vídeo que subín hoxe. A min má, como me partín editando ese vídeo, Está moi ben feito, de que está moi ben resumido o
o directo en general, sabes? A noite esa. O sea, polo menos a cena, parte da cena, está moi ben resumida. Creo que aínda podría sacarme outro clip da cena, Con... Creo que Home, podría... sí, porque eran risas todo o rato, pero está ben resumido. Costoume, costoume moito. E foron 3 horas de directo e das cales 2 e pico foron deso sol. E podo facer algún clip despois fora, se vos cunde. Pode estar ben. Sí, podes facer outro. Pero non esta semana. Esta semana se subo outro clip será xogando de algo de algún xogo. Da Miza máis de 1000 tamén, pero non pon número exacto, encantoume. Vos resumo, sí. Os cachos que houbo que recortar tamén, mima. Sí, porque, a ver, a putada é que ten que ser de 1 minuto e medio, sabes? Non che pon meter un puto clip de 4 minutos. E houve moitos cachos graciosos que non podía metelos. Que eran moi graciosos, pero estaban por debaixo da gracia en general, dos que subín. Haberá que estar calada lo para compensar en falador. Que va, Anita, ti fala que faz moitísima gracia. Eres unha grande. Non hai nada por riba do VIP, non. Está o mod. Molaba unha categoría nova por riba do VIP. Para aínda meter menos xente, sabes? Que fora... Non estou ben enfocado. Sí que estou ben enfocado, iría. A ver. Propiedades, configuración, vídeo. Está como sempre, literalmente nunca o toco. Tes a cámara limpa. A cámara non toca nada. A cámara nunca toca nada. Mira, podo me poñer así. Eu sempre deixo en 30. A ver, espera. Vou non deixar en 25, a ver. Así. Non será a pantalla do teu móvil, desgraciada. Has de ter as manchas de grasa, de comer churrasco, e manchaches a pantalla, fijo. Boa, churrasco, que bueno. Que non estou borroso, coño, tú ben. Tú ben. Está ben. A xente de Discord queixase do calor e non chove en Salamanca porque Deus non quere. Ai, que gracia me fai verche a marca do reloxo na muñeca. Justache, Un Rolex. Cada vez máis, A ver si podo. Aí está, mira. Se ve colludo. Colludo son eu, Garciela. Que ti tsmen comeches tsmen. Comeches churrasco, merdento, de que falas? Merdento. Merdento é... Merdento. Merdento é top insulto. Merdento... Merdento é boísimo, tío. Dos millores insultos. Dos millores insultos en galego que hai en merdento, sí. Antes usaba o... Bastante non, pero de vez en cando sí, pero... Fai moito que non o volví a usar. E que tal por Vigo? Fai moito calor en Vigo? Foi un calor de 3 pares de collóns. A min cun día me que abrir a piscina. O xa... Ademais fai calor e fai bochorno, non é só o calor. Avísolle ao chat que a partir de San Juan irei máis á piscina polas tardes e seguramente os streams empecen máis tarde. É que mira, 33 grados, chaval. Hasta agosto, julio e agosto, desde San Juan hasta finales de agosto. Eso, os streams empezarán sobre 9 e pico, 10. O mellor insulto é arqueólogo. O que? Sí. E aparte en vacacións, supoño que a xente ten vacacións, tamén querrá ir á playa. Arqueólogo, dixo. Supoño que tampouco a xente lle cunde estar nunha stream a 7 da tarde un día de verán con 30 graus. Non me jodades, Empezarei nos tarde. Tamén quedarei esta tarde, sabes? Sendo verán, ao mellor fago stream. Se empezo ás 10, ao mellor hasta a 1, sabes? Porque non deixen de picar na merda. É demasiado elaborado no. ese insulto. Ti tens que Iria. pensar que os insultos cando lles dis sueles dicirlle a xente cunha capacidade intelectual moi baixa. Exacto. Hasta a unha de que, Home, se empezo stream ás 10, iria, 10, 11, 12, e ao mellor algún día está unha, pero cerrar sobre as 12 está ben, finiquitado, sabes? Tampouco é
Ahora mismo estou nos cerrando sobre 11, 10. É que David é inteligente e sintomático, por eso non o entende. Que va, o mellor insulto é puñetero. Que dis, hombre? O mellor insulto é merdento, de toda a puta vida. De unha sola palabra, Merdento está a top 3, eh? Merdento é, si. E lambeconas ou lambecricas, esa é boa tamén. Esa é moi boa. É que David é inteligente... Eso xa lín. A min encántame Paspán. Paspán é moi gallego, pero non é gracioso. O sea, non me fai tanta gracia. É sutil e deixo cair... É moi suave. Paspán é como máis... Claro, Paspán é moi suave. Claro. Buenas, Quique Rubia. Que tal? Qui de xogar hoxe? Pois supoño que un rato Rainbow. E despois ao mellor outros xogos e eso. Parceiro. Parceiro... Nah, está por riba Lambecrica está por riba. Señores, a vos parece vos raro, porque outro día discutino con Merce, chamarlle as ovellas pericas? Porque enviei un audio outro día falándolle dunhas ovellas e dixen a palabra pericas e empezouse a descojonar. Creo que xa o comentáramos, non? Sonme que xa o comentamos. Depende da zona, como todo. Non escoitei, pero non me parece raro. Pericas, aquí chámaselle pericas de toda a puta vida, as pericas. Na vida. Eu só sei dos pericos para os peixes, pero pericas na vida. Non, na zona de Padrón é así, chamámoslle pericas. Oxe, estou lendo moi ben, David? Sí, hoxe estás... Un repo tontorrón que estou vendo clips en TikTok e botou de menos. Que non hai xente para o repo. Os repo como non... Que lle pasou así? O repo como non sexamos os de sempre, que xojalo dúas personas. Na Costa de Morte é normal chamarlle pericas. Sí, por aquí tamén. É que o perico na costa confundímolo con outra cosa. No, a ver, se queres entender, entendes. Aquí tamén non somos parvos, pero se queres entender, entendes. Cantos puntos do canal necesito para... Que? Non escoitara, que digo que eu perica non escoitara hasta coñecer personas. No, en Merce tampouco, vive a 20 km de min, ou menos. Cantos puntos do canal necesito xogar para xogar o Minecraft nun directo con viewers? Non creo que eso pase nunca, Deva, sinto moito, pero con xente do chat non xogamos. Xogamos sempre entre nós. Non o descartamos, para eso temos un servidor de Discord se algún día nos cada. Perique sinónimo de guarra tamén. Conectouse Pepe, pero non entrou no Discord. A ver se me falaron. Non. O restaurante asiático foi en Coruña. Non, foi en Santiago. Foi en Santiago. É un coreano que é en Santiago, xusto na calle... Nunha das playas... Non, das playas, mira. Nunha das calles que conectan ca Plaza Roja. Non me acordo o nombre, pero é un coreano novo que hai. Era buffet. Sí, era buffet, pero non destes buffet que ti te levantas a coller, senón vanche, ti pides polo móvil e traenche as cousas á mesa, sabes? E non te esperes gran cousa. Os miércoles hai 2 por 1, solo eso. Se vas con 2 personas, sale 19 euros cada un, pois con 2 por 1 pagades 10 euros cada un. Estás mellor... Non, eu non me puxen poncho en ningún momento, Anita, solamente que o meu corpo depura, tal como entra sale o día seguinte. Que pasa? Que salió moitas veces no mesmo día. Pero todo perfecto. Comes cutre, Quique. O sea, é comida de buffet, sabes? Non che van poñer lo mejor de lo mejor. Póñenche comida cativa. Os langostinos a min gustaronme moito. Korean BBQ Fafa. Algo así. É unha depuradora andante. Tremenda depuradora. Son os hijos de puta, David. Para comer carne de can os recomendo. Pero tuvemos a Iria traballando e deunos unha lista tochísima. Hola, Pepe. Hola. Tuvemos a Iria traballando e deunos unha lista tochísima de cousas e sitios nos que probar. E pode ser que ao mellor a Pepe lle cunda algún día ir a un. Non che cundía, Pepe? Que? Acabo de
usar o balance de audio, non sei que estabades a decir. Si nalgún deses streams que fagamos comendo por aí, cúndeche vir probar así cousas raras. Sí, coño. Que con Pepe fijo que son risas, amigo. Ti prepara o estómago porque o día seguinte cajas fuego, amigo. O meu estómago xa está reventado, así que Non, non non pasa creo, nada. Eso non o soporta ningún estómago dun ser humano, O que carallo queres comer lavo? Non, é que comimos lava, case. É peor que un kebab fijísimo, Garry. É como un kebab caducado. Bueno, pois pues podemos ir dándolle. Cibran dixo que iba a tardar, entonces podemos ir dándolle nós. Vou de vacacións a Galicia este verano. Cuál crees que é o mellor restaurante de Galicia? Pois é jodido de decir, O mellor restaurante de Galicia, en que sentido? Que queres comer? Bueno, deriva. Claro, que eso é jodido, Non ao mismo que queiras ir comer carne que queiras ir comer marisco. Ou que vayas a un sitio de arroces. Ou de tortillas. Exacto. Pero claro, eu si veño a Galicia e quero comer comida de Galicia, o mellor que faría ir a unha pulpería. Vas a unha pulpería e pides 2 racións de pulpo á feira, eso flipas. É o que faría eu, vamos. Cada quen faga o que lle sala dos collóns. Non sei vos, que faríades? Eu iría a sitios destos enxebres. Tamén, home. Pero dime se hai algo máis gallego que unha puta pulpería, Pepe. O ambiente que é nunha pulpería, comendo pulpo, con calor... Comer nun sitio de... digo eu. Tamén. Un caldiño. Pulpo tamén vai a haber seguro. Hai que viver eso en algunha vez da vida, ir a unha pulpería con 25 graus, co calor da pulpería, comendo pulpo sudando, os putos vellos falando altísimo. O furancho. O máis gallego son os furanchos, sorry. Sí, iría, pero as pulperías para min ganan. Un bo furancho, ojito, A iría que lle gusta que lle furen o cu. Sí, que fomos ali. Sábelo ti ben. En Villa García de Arousa con H. Villa García de Arousa con H. Quen puxo eso? Hostias! É a primeira vez que veo eso. Se disfruta moito das pulperías. Non. Salo teu stream. É un bo churrasco na casa de David, sí, tamén. Mi madre deriva. El xa pon o criollo. Os furanchos naceron porque antiguamente as casas tiñan excedente de viño e organizaban comidas na casa para a aldea e así gastar o viño antes de que se puxera mal. É verdad. E aí quedou. Cajo en Dios, quen ten aí mocos? Miña irmán. Que está enfermiña? No. Invito-vos. Vale. Estou esperando. David. Aí ven unha falta de respeto. Non falla, Telo clarísimo. Igual estou moi blanco. Non, estou ben. Inviteixe tamén. Aí está. Davis, cando invitas a comer ao seu chat? Cando paguedes? Carallo, que ben invitas. Se me molesta o sillín da bici estática no cu, queda moi raro de que me plantee no gym cunhas mallas de esas como as túas acolchadas. Non queda... Olvídate, non queda raro. Vense bastante. A xente que vai a facer... que lle gusta facer as típicas bicicletas de spinning, moitos van cos pantalonciños esos. Sí. Porque queiras que non, o cu tamén che doi. A min doime hoxe o puto cu da bicicleta ese. Pero... Desde cando vas a bicicleta, Iria? David, fai as invitaciones e nos pagamos. É mellor unha churrascada despois dun paseo en bicicleta. Non, despois dun paseo en bicicleta, o mellor é meterse na piscina. E despois da piscina, unha churrascada. Bueno. Moitas cousas. Dadille litoral, non me apetece nada. Primeiro terás que ir comer a churrascada. Sí, sudado, non? Litoral, hijos de puta. Vale. No, pero non é por sudado ou sin sudar. Fixeche un caso. En plan, eu estaba... Senón porque tes fame, tío. É como cando vas á playa.
Que sales da agua e o primeiro que queres é meterlle un bocadillo de chourizo. De arena. De chourizo. De arena. Un bocadillo Bueno, un de pouco de arena calamares. sempre. Non vos pasa que cando salides da auga non queredes máis que meter un bo bocadillo, tío? O que me Que está gustaría pasando, chicos? aí O que mentre me secas. gustaría é que vetarades, sabes? Sí. Botei o Blackbeard, Eu Blitz do teu grupo quen é o que mellor fai o churrasco? Pepe ou Cibran teñen pinta? No, eu churrasco é verdad que non fago moito, Cibran fago non ten outras nada de cousas. pinta É que- de entender de facer churrasco, O churrasco é super fácil, joder. É só poñer a carne ao Bocata de lume. queixo con plástico. Ese para David. Que tal, Muiño? Fai moito non te pasabas, non? Que tal por Ese ali pa Davis. por Suiza? A semana pasada sí que se pasou, Pasouse un Porque día. dixeches este mismo comentario. No chiña. Estaba eu. Eu churrasco ao forno non como. Eu que teño un problema ca Porque comida. churrasco ao forno non é churrasco. Aí, é non é costilla ao costilla forno. Está boa. Sí. Eu alzo unha bandera, a favor da costilla ao forno. Que non Pero non é dixo churrasco. outro día? É que tuvo toda a puta razón. É que non é churrasco, é costilla ao forno. Tremendo. Mira, levo vos Está look, buena, a porque mí así mola. polo menos fago algo útil. É que aquí churrasco non podo facer. Podo poñer unha parrilla aquí no balcón. A ver, por poder podes. Antes podíase, miña abuela facía, pero agora... Eu O churrasco hai que saber Fixe canto unha suda a carne para que sardiñada quede ben. no- Non é tan fácil. O churrasco é a puta cousa máis fácil de facer que hai, non me jodas. É metelo na brasa, dalle a volta e pista ou que? Se non sabes facer un churrasco non tes puta idea da vida. Unha cousa é saber facelo, outra cousa é saber facelo ben. Bueno, eu na miña vida fixen nin churrasco, nin brasas, nin hostias, Agora, Eh? a carne de churrasco, de porco ou de ternera? A min gustame máis ternera. Churrasco de porco. A min ternera, justame ternera máis que porco. A ver, A porco min gustame gústame moito Churrasco máis de ternera non é churrasco. É que con é. É costilla de Sí, si fos ao forno, ternera. compro. Si non, non. Churrasco No. ten que ser de porco. No, É como No, se me no, dis no, que no. fas criollos ca carne da vaca, coño. Criollos son de porco. en eso non coincido. Creo yo sí. Buenas, Ves, o de María. ternera non é churrasco. Poñedo aí, fijade Joder, os me comentarios. cago Sí, en Dios. fijade. Comedemos Fijade. huevos, xente porcuna. Hai que poñer unha encuesta. Para min o mellor é a panceta, sí, encuesta, pero do xogo, efectivamente. Prediction. No, Iniciar pero eu quería predicción. encuesta, non predicto. 10 seconds Encuesta como left. era? Como se chama? Non me acordo. Inglés. Os criollos non hai que en un mosquito. Os criollos sí que é o 5 mellor do seconds puto and mundo. counting. O caso é comer. Non hai, Esta criollo, merda. non hai criollos de ternera, probaríos, Sabes o que provei eu? Que? Que ahora non... Como era? Chorizo... Non é o chorizo portuano, é outra cousa. Portuano. A mí por aí non me Que gusta non, que metelo, non é ese, coño. Por aí non me Que lle gusta falta metelo, chaleco? Pepe. Eso Eu xa, porque non probaches ben. Hostia, cuidado. Sabía que había outro aí. Bate un, casi me cago mando no chan. Decíache, Pepe, que por aí non me gusta metelo. É que, non sei... Esa é boa. Esa é boa, A de Muiño de... O caso de comer, eu 100% con el. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Veñen pola librería. Ora aquí, vitrinas. Sí. E abaixo temos outro. Pero non hai ninguén no punto, Pepe. Vou. Teño un en tanto baño. E outro rotando mellor, Vale, témolo en A. Digo, en B, perdón. Bomb diffuser in place. Puxoche Claymore... Puxoche Claymore aí, non entres, por aí. Cover me, reloading! Digo yo da mí. Buah! Op 4 last stop standing. Non entres polo burato, Damiz.
Oh, teño aquí na porta do baño, One Pepe. friendly operator remaining. Na porta do baño. Sí. Na da Tens esquerda. que desplantar. Esquerda túa. Desplanta, Pepe, desplanta. Ganaches. No. Mission failed. All friendlies were eliminated. Guau, co que fixen eu, tío. Pois seguro que están Ah, vos os detectou. langostinos á parrilla, Están vos, sí, claro. Sí, sí que está. David seguro que fai A plancha, parrillada de como se faz a langostinos. plancha. No. A parrilla ten algo especial que non ten a plancha, por moito que fagas. Bueno, vale, sí, pero... Claro, sobre todo ese Supoño que- saborcillo a fume. Sí, home, como se fora ahumado. Pero supoño que estarán parecidos cando faz a plancha nunha... Non na plancha nunha sartén. No, non. nunca... Eu nunca os fixen a parrilla, a verdad. Miña abuela tiña unha plancha que era como de... eléctrica. Sí, sei cal erdes. Xa non é na sartén, sabes? Dalle outro toque. Non está igual que na brasa, puesto. Boa, pois están que te cagas na miña casa fanos Pero sempre. bueno, eu xa nos vou probar, Pois xa sabedes. Ai, calor Todos- fai. Todos a casa de María a comer langostinos fritos. Ou a plancha. Cheime Outro esta no mañana e salón, como se non me moi duchara. tranquiliño. Deixame ver aquí que me están falando. Eu duchei me fai un pouco con agua fría. Protect Parece the ser que non hai bomb. butano. Que putada que non había ninguén aquí no punto. Obrigado. Eu teño unha parrilla, teño mitad plancha e mitad parrilla sempre fixo na parte da plancha. Fijo que a parrilla que ten muiño é unha parrilla de 60.000 euros. Comprada en Suiza. Op 4 has found a bomb. Tedes chalecos. 10 seconds to insertion. Vou silenciado. Ahora. 5 seconds to insertion. Decía que fijo que a parrilla que ten muiño é unha destas carísimas de Suiza. Moño ten pinta de ter todo caro, Non che digo. A mí a auga fría sale quente do calor. Que fai? A min aquí non foi o caso. Reloading. No baño. Amaru fuera. You have been spotted. Me cago en Dios, deixoume temblando. Hai un doc. Donde, Pepe? Quieto aí, Pepe. Vente, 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 vente. Asoma. Asoma o hueco. Aí, quieto. Estou quieto. Gracias. Siempre non quería fallar o tiro. Ah, teño no aquí. Merda. Donde é aquí? Abaixo no garaje. En lavandería do garaje. Da Twitch. Rozará por garaje. Bueno. Changing mags! Merda, caí. Desde aquí, pin 5 a Twitch. Por fora. Abriu a ventana doble do... Tedes outro en Princi, chavales. Porta doble de Princi. Onde está o Motsi? Joder, macho. Cantos máis? Pois está a Twitch por aí aínda. Non vou pa punto. Cuidado que por E aquí na Twitch ventana había está xente. en ventana doble. Ventana doble de dormitorio. Baixa. Rompa a cámara. Tedes alguén droneando aquí. A Twitch que lanzou nesta un dron porta. desde abaixo. Hola, Cibran. Métete cando estés. Alguén saltou, Cuidado aquí que tedes unha Claymore,
Cuidado Claymore aí, babies. Non sei se vas poder rompelo. Down to 15 seconds. Teño lag. Ao darlle a 10 Claymore só seconds to notei. go. 5 seconds left. One friendly remaining. Sí, ti mata. Bueno. Bueno. It has Buenísimo. been reached. Querédeme por interés solo. Sí. Eu a ti quereche para algo máis que por interés. Cibran, preguntaban aquí se sabes facer churrasco. Xa puxen eu encuesta, Muiño. O que pasa é que ao mellor chegou nun momento onde xa non se podía apostar. Agora sí, caramba. Electrificas de atrás, Pepe. Onde ti queiras. Sabes poñer a garra arriba? Sabes onde é? Sí, sí. Pois, electrificar entonces de atrás. Espera, atrás que lle chamas? A porta do Atrás garaje non, a outra. Garaje non, a outra bomba. Va, Como se con chama cal- iso? O barriles eses, a viñoteca Vale. esa. Aí sí que non sei arriba, pero con que me puñades un puntito. Que tal a cholle de Coruña? Que te refieres, María? Pois non, é que hai que reforzar A das luces. Moi ben. Estuvo moi divertido, Moi divertido, verdad. A min doíame a espalda, estaba un pouco paralítico ese día, pero é moi divertido. Eso sí, se vas, conta con sudar, Op 4 located a bomb. Protect it. Pero pasámoslo moi ben. Eso era Spark 21 ou algo así era. Sí, era, sí. 10 seconds. Tes aire acondicionado dentro. Apuntádeme Five entonces seconds. para electrificar arriba, chicuelos. É que non é tan fácil, Pepe. Op Ves 4 a has located a bomb. ves a Be ready for mesa? hostile action. Sí, Ves unha mesa aí. sí. Pois ábrelle desta cara, espera. Ábrelle aí, aquí. Abre aquí e pon ao fondo. Ti que levas a escopeta. Ao fondo. Pero recomendable, Sí, ao fondo. María. Recomendable. Abriron aquí xa. Abriron porque non estar eu. Non podes. Vai un dron da Brava. Cámara do cero. Están arriba. Son eu que rompín aí arriba. Vale. Puxeron unha plancha. Ahora abren. Vou ver se tiro o C4. Oh, teño un aquí. Me cago na cona. Hai un en Prince. No, tío, que dis putas balas. Que non habería ninguén. Estabas ti aí. Por certo, teño un microondas medio oxidado. Que podes vir por el, Davis? Pa que cojones quero eso? Un que? Polo título do stream. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Vale, muiño, hasta despois. Located a diffuser. Destroy it. Se te cubren. One Despla- friendly remaining. Outra vez, tío. A Mission failed. All friendlies were eliminated. Un segundo. Nada, esto remoto, señores. É que en menos dun segundo, fixeron outra vez. Foi miña. Non, nada, Por ir ao da garra. Non puxen os bandits. tiña que poñer unha garra aí Pero primeiro bueno. e despois ir arriba.
No, eu podía ir aos Bandit, pero... Como fun ao teu, non me deu Bueno, tempo. ahora ven o bonito, ruxeo. Entre reforzar, porque cando eu fun onde a ti, Vale. non estaba reforzado Gracias, esa María. parede. Eso é mal de Y moderadores. outra vez, Sí, a verdade Xa que... a puta a un segunda segundo, vez de... chaval. A nada, en plan de xa está a barra chea, explica. Toma polo cu. Ahora É debería de que estar ben. a putada foi que o Guiri que te estaba a cubrir mataron o das escaleiras. E outro Guiri non sei que estaba a facer. Todo culpa de Vibran. Vibran. Estaba a velas vir. Outra cousa. Chamaronlle Cibran Vibran. Estou silenciado. Ai, que Ahora. calor, miña nai. Vas facer o rush, Davis? Sí, claro. Dudábalo. A verdade é que non. Need to use your drone to locate. Hostia, mañana se cambia. Ling Ling Man. Anita. Este é alguén que comeu con nós, fijo, que nos fixo comida outro día. O que? O Ling Ling Man Mi do nos madre, equipos. Davis. Racista Lin Lin histórica. Man. Sinto pa o de Lin Lin Man, eu aposto que é algo de... Anda. Que é algo de... One Piece. Your drone has found a bomb. De One Piece, dis. Sí. El ojo non come en One Piece. No. Solo chupan a... Caralho. 10 seconds. Por eso Onde hai están que todos apuntarse? fuertotes e ben alimentados. Ti xa tens que estar ben alimentada, David. No insertion. O teu xa é vicio, Da miza non pasa fame. The bomb's location and defuse it. Ai. Ruxeo, Getting closer. Espero que non haxa frost, se non estou jodido. Hai Frost. Ves, aquí o eco, Niño detrás. It's no longer in your possession. O eco Que está mal, aí que tumbado. ruxeo tan mierda, tío. Espera. Anita é moi fan de One Piece, dixo, pero... Sí. Pois eu polo nombre ese eu digo que é de Lin Lin. Cuidado. Está no chan, Xa, pero ninguén dixo que estaba no chan. No, é que cando a tirache dixeche cuidado acababa de che en plan de... Hostia, teño puntería no puto cu, chaval. Pois fai forza pa sacala. Que me dices? Activating. Se fa moita forza, ao mellor escapaseme outra cousa, así Friendly que operator paso. remaining. Que All mataste. friendlies have been eliminated. Ai, se me hubiera matado, tío. Joder, é que os guiris tamén cajo na cona, tío. Pagan algo. Fan de corp. Ai, Ahora vou ir con Cali, con calma. con No, no sé por calma. Yo quiero ver cómo Tere, tere, ella lo tere, tere, menea. tere. Buenas, Eba, bum, Jorge. bum, bea. Que tal, Jorge? Jorge Pérez, apellidos como a mí. Vou con Chacher. Non E Cibran? Non che cundo un ex. Cibran entrou no chat antes, pero non volveu a aparecer. Queres un ex? Toma un ace. Sí, é que como xa podo abrir eu. Pero bueno, se da miza lle cunde que leva Thatcher, leva Thatcher, por si acaso. No, le vois. Así pode... O que vos podemos abrir atrás queirades? tamén. Levois, levois, levois. Eu quero de ti, Pepe. Oh, que bonito. A mí non me dices esas cousas. Tens que marchar máis tempo. Eu como veño unha É vez á verdad. semana ou así. Ai, merda. Joder, a que non lle carga? Ah, un guiri. A min seguro. No, era un No. guiri. We need to locate a bomb. O chat Ten calou. internet de poleas. De repente o chat calou. Bueno, falou Jorge. Espantounos. Eu quero unha pituquiña que non me quere.
Que quere unha que? Unha piti... Quere unha pituquiña que non a quere. Que non a quere. Ah, Como se suele decir. bienvenido al mundo. Quien yo quiero no me quiere y quien me quiere no me gusta, Drone has ¿no? located a bomb. Ay, no soy capaz de subir. Ah, vamos. Ahora. Merda. Ahora sí. Pois eu quero comida, justame a comida e a comida justo yo, porque sempre como todos os días. Muy bien. Insertion in 5 seconds. Non vou comentar nada. No Coa mellor... chavales. Make your way Que to van the reforzar? location. Estamos facendo cousas raras. Como Hanan igual. Carallo, pero... Vou Vamos poñer a poñer as Claymore, vale? Claymores. Sí, tú a eso. Pero ben ti, Damice, son... Sí, vou. Loading new mag. Se Fuce pon algo aí, xa che jode. Dalle, Fuce, dalle. Espera, non actives. Non actives aínda. Cando detone, activa. Jodeu, non, Jodeu no ben, ¡Hija de puta! Tío, que non se asomou, ni siquiera. Mire eso. Vou abrir detrás. Vou a reforzar. Reporta. Todo o puto equipo. ¿Dónde estaba? Estaba dentro de punto. Non teño nin reforzado, chaval. ¿De dónde me están disparando? Que pode facer isto? No. Cuidado que teñen esta xente a puta puntería. Cepo. Mi madre. Olvídate, esta xente é unha loucura. Down to one friendly. Puta salvajada. Teño un arriba. No, telos por todos los sitios. Four remaining. Te lo he tirado. The diffuser is no longer in tío. possession. We have been Olvídate, eliminated. ese Quería pavo ir non agachada morreu. porque o pixel este non quería como pillase. Boa xente, chegou xusto o tempo para o primeiro reporte de David, mallao. É que non me jodas, ti vides como me matou. Sin apuntar Joder, nin hostias, asomou tiro na cabeza, tío. Eu fixen todo o que pude, equipo. Son uns enfermitos, Se vayan duchar O un Oliver pouco. ese era bo. Din todo de min, Vou preguntar se buscamos partida ou... Como sempre. Buscamos É que aínda por riba outra viña do- ou ves? Viña do PUG e estaba a botar uns dúos con outro rapaz Buenas. e quedamos Zubri. segundos, fixen 8 kills, 1200 de daño. No PUG máis ou menos 100 de daño é unha kill. O sea que fixen daño para matar a 12, pero matei a 8. Congratulations. Viña quente. É que este tipo... Como sempre. Buscamos outra ou É ves? E a resposta é sí. Sí. Así Meu. non se equivoca. Le a pregunta. E dime, eso é que sí, parvo, pero que sí é que? Buscamos outra ou ves? Eso só pode ter unha resposta. Sinto, pero esta vez Teño razón. tes razón. Claro que tes razón. En plan, de faz unha pregunta donde o sí non responde, No, e dime, pode responder ¿quién a es dúas. bobo? Sí, buscade outra. É que non lle xa lle responderei cando se conecte. Anda a merda. É o máis fácil ás veces, Non te compliques. No, Oh. é que me insulta. Me insulta como si eu non soupera, sabes? Como si fora É que culpa me miña. insulta, me insulta. Eres tonto. Tonto eres ti, puto burro. En fin. Mis papás. Así falaban miña abuela máis meu abuelo. Entre eles. Sí, solo que teu Canto abuelo tempo pasábase a dura? hostias.
No. No, daba ya a abuela. Miña abuela non lle pegaba. Era ao revés. Si, sendo como é da miza non me extraña, pobre señor. Es bonito ese, É máis Yeah. está poseída. Ahora sí, polo puto Ah, que demo chulo. do castellano. Está guapo O chulo. demo de Cervantes. Además el otro es horrible. Hola, Ese está Cobra guapo, Delta, tío. que tal? Este me mola. Que tal de saber aí? No, que compramos uns fosquitos. Oh! Ese, veñen unhas mierdas de... Non saben de- como antes, No, veñen unhas de silicona, veñen animales como se fosen dinosaurios. Error. Error de matchmaking. A reiniciar. Sempre nos viña o mesmo puto dinosaurio, parecía que non había outro. E acabo de abrir a Nos caixa fosquitos. e ven un que parece unha balea. Vou agora Ostras, a posto. nos compramos o... Ben, non son os fosquitos, como son? Os Kinder Bueno, pero estes que son de bran, ó. Ah, eses non me molan. A merda, eses que teñen como a... Imitar el juego. Sí, que teñen como un puñetero pequeno Ferrero Rocher pequeniño. Sí, E trae eses dous. non me molan Vale. nada. Pero traían dinosaurios que son llaveros. Ah, que guapo. Vou a iniciar outra predicción. Compramos uns cantos para ver o que nos tocaba. Tocounos algún repetido? Mañana que sacan. De que? No, verdad. Estou para jubilarme da festa con El 23 anos. Emborracho un día e estou 3 de resaca. Pois xa sabes. Eu Se non tes me... 23 anos e necesitas 3 días para recuperarte da resaca, vaite mirar, Home, eso Triste. dependerá de cada un, non? No, de moito depende da edad. Con esa edad non che dura tanto. Que tal, Richard? Xa ca nosa, sí. Pa que nas teña. Na puta vida me emborrachei, amigo. Xa, home. Eu creo que se me emborracho mañán tú unha semana de baixa. Olvídate, tío, además que eres deportista, recuperas antes. Joder, Falta de eu Eu non risa. estaba moito viendo isto. sin beber, Pepe. Que? Eu 32 anos. Para resaca hai que Pero- beber licor café. Pa tarde baixa primeiro hai que traballar. É verdad. Boa! Tremendo facto. Xa que a nosa, ni que tivese 50 anos ou ti loco canto estés. Neste canal hai de todo, hai xente de 20 e pico, hai xente de 50. Son como os meus grupos de xogo. Creo que hai algún que non chega aos 18, probablemente tamén. Pa tarde baixa primeiro Tamén. hai que traballar, con 2 collóns. Seguramente teño triple cotizado que ti, Ángel. Ei. Esos 3 mesazos cotizados non nos ten calquera, Inviteiche da miza ou non se chegou? E aceptei. Aí está. De 32 biciclistas, de 23 sendo pais. Más variedade. Toca madera, Que tal vai ese tema, Cobradero? Supoño, porque senón seguramente non estaría aquí no chat. Bueno, ou sí. Pero que teña un pouco de decencia. Ala vai tú. Estamos ca cuenta atrás. Espero Pero que de cantos meses está? Xa está de 8 meses ou... Fala do fillo como se fora un chaleco bomba, amigo. He comprado, que traballo lle vai dar? A ver se abre a piscina Home, para ir traballo buscar os do primeros Iago. sitios. Abren en San Juan, Ángel. É verdad que agora dentro de 15 días é San Juan. Xa podo tirar mo lume. Buah, fai anos que... Outra vez. Vou reiniciar a aplicación. Ah, Eu tamén a eu acabo reinicio. de reiniciar, Ti non reinicio da misa. Que ti Hai tam- anos que non vou a San Juan. Pero anos. Non, pois seminar non fai falta moito tempo. Digo de canto... Está desde conta atrás, pero de cantos meses está rapazo? David, facemos unha fogueira. No, home. De Eu 7. afuera cos Pois meus sí. de sempre. Carallo, 7. Por el culo se te mete. No, eso tiña que facelo antes.
Veño, vale. Ai. Cando morra vou donar o meu corpo á ciencia. Vou regalar a Pepe, que faja con el o que queira. Nada bo. E quedou calado, oiches? Tapa os buracos, Santo. Non, home, total, estou morto, non me vai doer nada. É que un fillo é como unha bomba, fai gastar tantos cartos como a reparación dunha explosión. Bueno, pero que tal? Que vértigo ter fillos, mi má. Cudí meter os collóns de goma, amigo. Pódelos poñer. De silicona, sabes, así... Iso faise os cans. De verdad? Sí, quítanse os huevos e póñenselle... O sea, sácaselle o relleno e póñense de silicona É pa para que que? non quede tan raro. Hostia, faise. é moi raro eso, eh? É máis raro É que raro, pero cortarles faise. e pista. Ah, mira, pon aí un que a xente tamén. Ese sabe do que fala, Ese ou llos puxeron ou ponnos. Ese sabe moito. Hola Davis, que tal? Que tal, Cristian? Todo ben, todo ben. Contamos que en agosto sale o regalo do Kinder Sorpresa. Mi madre, con tanto calor, pobriña, a tua muller. Estar aí a mellor 10 horas a parir con calor a Cristo, buf. Pobriña. Personalizados, chaval. Vounos poñer cuadrados para que parezca un creeper do Minecraft. Pobre, vou quedar Despois, eu. cando teñas que xuntar as pernas, vai quedar cuadrado, sí. A ser bonito. Cando empecen a pinchar as esquinas. Ao mellor fai como o Tetris e desaparecen. Que tal a Quen fin falta no grupito? Moi ben, a verdad. Moloume moito este fin de semana. Este fin de semana non, xa desde o jueves. Pasei moi ben. Bueno, A verdade é que foi un fin de semana chulo. Invitastes? Ah, sí que me invitache, non me dixeche nada. Eu aquí a mirar po chat. Tan acostumbrada estás a que te rompo os collóns co que te invitei. Sí. Sí. Pois, A verdad que sí. moi ben, moi ben. Hubo unha festa, cal fumos, fun de festa, señores. Obviamente non Sí, eu non bebi ilusionadísimo estaba eu, nada. Invitaronme a unha festa e esa festa foi Cibran, Merce, Pepe. Conocimos a unha chica que se chamaba Paula, bastante maja. Tuvemos ali... Tuvemos ali aos contos e ao salseo, mirando po do lado. Sí. Básicamente. Foi esta que organizou Gabi. Moi boa ese rapaz. Eu estive na Semana Verde de Silleda. Vou sacar unha foto de agora e outra de cando teño o rapaz. 1 ano. Fijo que estou como Pepe. Como a min, jodido. Jodido ou calvo. Chalet non, bien, menos mal. Volve a tocar chalet. Oh, café. Oh! Cal é o vosso plan de streaming de hoxe? Pois non sei, a verdad, porque non sei a que hora vai vir Cibran, non sei... A min cundime seguir xogando o Backrooms, pero Mario non está, non sei se xogalo con Cibran. Para que de dous... Eu vou avisando. Pero que Despois ti... vou prolle zomboide. Pero que... O plan é que non hai plan, correcto. É o mellor plan de todos, improvisar. Sí, así me pasou o sábado, a Pero verdad tamén pasei no de puta madre. Sería bo que votáramos, aí está. Prefires subir de rango ou que Cibran comase turrón de langostinos para desayunar? Esa pregunta é moi rara. É porque non as dúas. É que eu non entendo estas eleccións estúpidas. Acaso unha invalida a outra? Non pode ascender de rango mentras come el turrón de langostino? Tiki tiki. Ah, no. Despois temos que probar o proxector ese. Ah... Un ruxeíto, señores. Mira, non estou no chat porque non teño casi batería no teléfono, pero sabía que iba a dicir eso. Anita xa estará poñendo un ruso. Sí, Anita está máis rápida que Davis no ruso. Hostia. Pepe, vis con tu irmán? Pregunta Cobra Delta. Sí. Podes saber... E meu pai na cociña.
a que ven o nombre de Cobra Delta? Need to use your drone. Oh, Non te tienes queremos que no ver, chat, Davis. nos. Eso era unha serie. Cobra Delta. Sí, Cobra sí, pero Cobra Delta. pero a que ven ese nombre, sabes? Son Rayo McQueen. Eres. Eu son Preferida. o da grúa. Geollos. Ten Francesco Virgulini. Teño un guarden. Sí, está abaixo. Spawn. Spawn peak. Vou deixar o dron aquí por si pon un cep. Ese alerta 10 seconds cobra, to go. ese sabía eu que era unha. Cobra por un tatuaje que Eso, teño. alerta cobra, non era cobra delta. 5 seconds. A mí molaban moito A esa mí serie. molame o nombre Cobra Delta. You found a bomb. Non é o Make mesmo your way que to aquí its chamarse location and quiosco, defuse pero bueno, está aí. Avisa cando vayas para entrar, Entrou. Uf, non sei que pasou. É que non sei que pasou aí. Houve moitos tiros. Casi me cargo o castle. Davis está no punto de ainda non cheguei ao tellado. Cal é o noso top nome do chat? Pois non o sei, a verdad. Non hai un así que me diga eu arrasaríame, gustaríame telo eu, sabes? Uf. Onde iba o jefe? Cuidado, Pep. Non agarra. Vou dronear, non sei onde anda. Cepo. Cuidaba antes un aquí, pero... Ahora no sedas ou. Vale, un aquí, outro hasta aquí. Vale. One Detrás, friendly operator En remaining. piano. en piano. Urus. A dereita estaba, No, Ah, tienes unha cámara. Claro. Que hijo de puta. Oh, Op 4 Jodeu, eliminated all friendlies. merda. En pasta. Tiña unha cámara aí. Putada a cámara. mi Non mapa a vin pillouche a cando estaba cabeza. Eu de Delta por lenguaje militar xogando en xogos o objetivo chamadose Delta e pois gustoume como sonaba e aí quedou. É o 21 porque é o número co que corro. O que? Que dis? Espera, ti non eras Davis. Como? O que? Que dis? O Estaba a Guiri. falar co Guiri. Pero non fala gallego. What do you say? What did you say? Ei. Non sei que dixo. A ver, déxame ver. Non entendo. Vai ahora. Hola? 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 Conmigo non quere falar. No. Lle molas. No. Need to use your drone to locate a bomb. Pois a ver se lle mola un tiro na frente. Puta Anita. Que dixo Anita? Dille listen and repeat. When I check out no capacho. Caja, Davis, non cheja. Ah, vale, sí, caja. Mi má. Están en cociña. Cheja no capacho. Estou xogando como Hostia, un mira o que cerraron. Epa, 10 seconds to go. Xa mi comeza má, co estouparon o dislexia. meu e non o teu. Insertion in 5 seconds. Queren estoupar cho cu, Pepe. Merda. Que me quero estoupado? Proceed to bomb Do equipo location contrario. and defuse it. Ah, coño. Vai comprando strapón da misa. A ver si slash abre aquí. Abro cheu. No, espera. Que me slash. Hai un slash, non gastes, sí. Sí, mira os nes. Vai, Castle. Non abriuche. Espera, vouche dronear. Ah, pero xa se non tardo moito. Moi bien. Abriche. Abriche. Vou dronear. En azul non hai ninguén, Pode ser que é un azul,
Hay un vigil por esa zona. Perdón, Sol. Está aí, non? Está No, aquí, agachouse. Está co guiri, Matou. Morrerás, morrerás. Jodeume, hai un Capcan. Estou jodidísimo. Entonces a mira en pastelería. Viene por atrás. Diffuser. One friendly operator remaining. Izquierda. Op 4 eliminated Xa non all escoitei eso. Pasos de roxear a comerse regalos de Capcan. Xa ando volta do traballo desquitado. Xa ando de volta un traballo desquitado. E que estabas a facerlo? Estaba a facer manualidades. Cajo en Dios. Venciste Frida. ¿Dónde está? Enojeonjos. No. Que tal, En Paulita? trenes. Supoño, a ver se que lles queda, non? No, que delles un sitio máis importante. A ver, que sitio? O carallo 29. Ou ir tomar polo cu. É onde podían estar. to use your drone Ese é to o locate a sitio. bomb. Bien, e todos vosotros Mientras che como gusten están? as vistas. Todo bien, todo bien. A ver, onde vou deixar eu o dron? Non entiendes gallego, Paulito? Home, se está aquí, entender, entenderá. Hablar hablo Ou a castellano. mellor non. Bueno, pero por que non falara galego? Non, Pero sabe, non entendo. sígueme mazo Peña de Barcelona, Porque, bueno... A ver, o galego tampouco... A ver, se falas ben, tampouco é tan difícil de entender. No, Se falas claro, pausadiño. pero 5 seconds o to problema non é o idioma, son eu. Non, non. Found a bomb. Ti tes Make your way to its problemas. location and defuse it. Moitos. Onde están ao final? Que me reventaron un puto chirimbolo antes de O en chegar aos... trenes. Pero ti eres a solución a todos os meus problemas, Pep. E logo estás ben jodido, Vale, hai case el sitio, My friend would say, a really big football coming right up. Uf, abrín como o cu, All set to blow it up. Merda, You're caguei. exposed. Caguei na moitísimo. Vou dronear. Drone activated. Programando un HTML. Aí guarden. De que traballabas, moiño? It is no longer in your possession. Pollas. En vinagre. Incoming adrenaline boost. Non sei o que dije. Hostia, Gustavo. Y... merda. Joder, que borrei. Ah. Ya está. Incoming adrenaline boost.
friendly. Era last moito, estaba operator entre standing. dous. Vexo chungo, Está moi ben feito o alibi de élite, tío. Morriches. Mira, nos trenecitos hai un que está escondido. Son pintor polo día? A ver, leo agora. Vale. Hostia, tiño un Son arriba pintor aí. polo día e polas noites freelancer gestionando unha página web. Hostia, Ese. pero como gestionas? Al final creaste el canal de audiolibros? No. Paula non me respondeu antes, non? Que lle preguntei si... No. Un Está monito jodida de... esta partida. Sí. Como a anterior. Bueno, eu na anterior ainda fixen algo, pero nesta... Hostia, se vou de primeiro, cuidado, chicos, Non sei que che pide a Frost. Quen? O Giri está a falar. Un millor doulle un tiro na testa. Pode dar. Boas Ai. noites. Un que sale da casa cada 4 meses. Pásalo ben, rapazada. Veña, Ángel, pásalo ben. É o momento de salir da Secure casa. the area. Keep the bombs protected. Ah, merda, non teño para abrir, me cago en caso. Teño eu. Using shield. Op 4 located a bomb. Protect it. Que queres? Que vai levar é un tiro na testa, É un tiro na... no medio da testa. Estáme tocando moito os huevos. Bomb located by Op 4. Chegou o Tibrao. Doing well from that. Mata o ir. Próxima a cuenta. Como? Hai un Amaru, Cepo? Cepo de... Sí. Mata a ti. Dios. Vale, temos alguén na Cuidado, ventana Dave, de... tes unha ventana, Teño unha Twitch, Está. Que jodido, apuntar comando. Así tan pequeniño. Matache o droga a Twitch? Matei a ela. Rompinlle a cabeza. Ah, vale. Pues me vale. Tedes alguén no tellado? Sei, no. Eso. Vale, vai to tellado, cúbrete o tellado, cubre o... Op 4, last stop standing. Teño lag, tío. Teño ping. Alto, non sei por qué. Non vai... Non Vale, vai... te cubres por aí, non? Onde foi eso? Rojas. Segura? Yes. Sí. Das túas, Pep. Eu creo que sí, que lle disparou desde aí abaixo. Non teño nada seguro. Que dio subnormales? Que non hai que puxear. Pois que estivera vivo. Eu vou intentar ir arriba. Non o vino tarde. Está en pasillo, vai cara a piano. Vamos. Se hai que añadir apartados novos ou se temos moito tráfico, buscar a maneira de optimizala e que non caia o server e se hai algún ataque de dos. Logo eres informático, Muiño. Eu estudiei informática.
Davis, como presidente do goberno era jodido. A cada que lle cae mal tiro na testa, solo quedamos 3. O paredón. Eso non é un presidente. A ver, Eso sí que é un presidente. Difícil, pero... difícil. Bueno, pega un Vamos par de a tiros aí no ver. Congreso e dictadura pa diante. Por eso. Non é elegido democráticamente este chaval. Dios, non sei a quen hostia levar. Arriba, presidente. Elígemo. Mira, a poñer conas no chan. Non teño títulos, aprendín por mí mismo. Oh, tremendo Secure autodidacta. the area. Keep the bombs protected. Vou reforzar a trampilla. Be advised, a bomb location has been Cibran. compromised. Pavila. Cibran conectouse no sí. grupo. Non estás, Cibran? Na Play sí, pero no Discord no. Ah, pensei que se meter. No Discord tamén. Ves, a mí saliu Pavila. Vaya bicho. Escoito Ai, ai, se ai. raro, creo. A ver, fala. Hola. Que non te nada. Era Cibran. Baixeiche outro día. 10 A ver, seconds fala. left. Hola, que tal? Perfecto. Chulada. 5 seconds left. Se subinlle a Damiz e voulle baixar, que ten unha voz aguda de pito, amigo. Aí Ah, está. la vai. Located a bomb. Pitos son os que che gustan a ti, Davis. De lo que se come se cría. E despois tamén arreglo móviles e ordenadores. Saben eso, Davis gustan os pitos e despois está... Envidia ese chaval. Despois está Non te metas Pepe, con Damiz que te lle molan crupo. Que lle molan as conas. Ese son eu que as vai puñendo no chan. Vai petando ca cona no chan. Sí, gustame que arrastres. Como os cans cando rascan o cu. Exacto. Buena. Pastelería. Pastelería. Aquelo está sin reforzar, carallo. O que, carallo? Pastelería. Está sin reforzar eso, tío. Xa, xa sabía. Buah, matei dous dun puto tiro na cabeza. Ah, borro, Xa está. Temos eras borro. Vou. Damiz en castellano ten unha voz dulce, pero cando cambio galego bota medo. En castejano. Me la agarras con la mano. Epa! Castejano. Te falta vía pública. No, Damiza, cuidado, Como que gracias por tu denuncia? Cando fala castellano é unha musa, cando fala gallego é bruto como un arao. Hostia, sancionaron a alguén que denunciei, de locos. Pena que eso non funcione na política española. Como lle gusta a David falar de política. Buah. De donde, Pepe? Desde a ventana Alta que está de- no pasillo este da donde está por Uguiri, sí. From the windows. De feito, non sei como carajo me matou. Cando supo que estaba aí, deberon de apuntar e reventou a pared. ¡Salud! ¡Dios mío! Gracias. Estás Tum, enfermo? tum, tum. Sahur. Kaneki, chámase Kaneki. Alguien de aquí conoce el juego del profesor Op 4 Layton. eliminated. Mission Sí, Un déjà vu de mi madre. xogazos, Sóname moito. De hecho, en plan, os do profesor Layton son xogazos. No xoguei ni Davis, puta. borraches reels no Insta, ¿no? ¿Por qué? Uy. ¿Qué ocultas? No. ¿Qué Uy, ocultas? uy, uy. O sea, pregúntame por uno en concreto. Uy. ¿Qué tienes? Rarete. Uy. No. O sea, pregúntame por algún en concreto y digo, che, pero que sepa. No. Uy. Estás rayando a puta cabeza, Uy. Can? Tico, uy. Que é verdad, pero que che pasa, Davis? Meteuche chalgo no cu cando ibas na bicicleta hoxe polo mañá, ou que? Cara, non mirache que outro día quiso cambiar a cousa esa do sillín. Entra É por verdad. dentro. Claro, pues bueno, igual lle gustou. Cando foi é o dos... verdad. Hai reels que non me aparecen, por Secure the exemplo, bomb. cando foi o dos GTIs. Non... Ti pensa, puño, que cando empecé a subir os reels a Insta xa tiña moitos subidos en TikTok. Non te estarás equivocando. Hai algúns que non subín a Insta nunca. Tamén. Está grande.
Op 4 has located a bomb. Craso Ready to erro. assault. Hai máis pernas, chaval. Flipalas. É a min o corazón, Cifrán. Só non che doy a do medio. Levei un choque, un golpe de realidade este Un fin de choque. semana. Era un choque. Un choque de choque. Non sei que reforzar aquí, 5 seconds left. Por lo que fora que olle aceite polo sillín. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Ui, un dron aquí, En rojas. Despois reviso, pero non borrei nada, fijísimo. Your location has been compromised. Dios. Foi o vigilo. Non vai matar o porco. You have been spotted. Cuchillo. Marrano. Coda, David, por aí escoitei algo antes. Vedes que teñen claimos, rapaces. Vos que decides? Pa saltar, dis. Teñen Nomad. Sí. Entraron por claraboya. Cuidado aí, ¡Oh! Estaba todo cerrado co castle, tío. Vou pa punto. Non te tires. Así matei o Blapper, Castle de merda, tío. Tarde. Estase facendo Castle maior. de carallo. Falta che carballo máis que plata. Tou. A ver, vou mirar moi. Sí, blanco. Tes unha vocecilla. Estos caralla, ué. Que che pasa? Moitas pernas. One friendly operator remaining. Tes un aquí. No pin, entrando a A, entrou a A, Nomad. Me cago en Mission que failed. susto. All friendlies have been neutralized. Susto. Muiño. Pode ser... Non é o mismo. A cuadrícula principal... Ah, vale, correcto. Estou na cuadrícula de Reels. Hai algúns que non están na cuadrícula principal. A eso me refiero. Se lle das a Reels, que é a cuadrícula esa do medio, esta de aí do medio, pois aí A cadrípula. sí que che salen todos. Cuadrícula. Invito che, Cibrán. Vale. Pois mañán sale o Rainbow X. Donde escoitaches esa noticia? En a página oficial de Rainbow, o mellor. Ai. E ti fiaste do Ubisoft? Mañán sale Home. merda. Non teño pensado xogalo, vai a mesma merda que isto. Epa. A ver, pero que... Mira que sodes. Que non só é que salga o novo modo de xogo, sino que tamén sale o cambio a Clash, o cambio Sí, a nova aos temporada, o que ven mapas, sendo. claro, todo. O Rainbow. cambio no sonido, o sonido sei que está moi cambiado. Agora está moito máis claro de onde che veñen. Ahora falan... Que antes sí que é verdad que cando ti facías un buraco, por exemplo, Buah. no Eu vou chan, morrer igual. Culeríame Café, xogar café. canal Dale unha café. putísima barbaridade, tío. Cando Pero que fas un non vos buraco dá no chan, olla. Que che non sabes se cunde. tes o tipo Canal, arriba ou abaixo. moitísimo. Davis, esa hostia, moitas gracias, Iván. Podes te creer que leín Iván a pirolado en vez de Me pirolado? cago en Dios. Leín Iván a pirolado, xuroche. Fazme moita gracia. Tamén eu cando me miro ao espello. Eu que lle vi. David, non dixas eso, home. É loco. Tocou... No, nin que foras un Banco. becho, hostia. Tocou o banco non está Brais, Cago en Dios. Damizo Que lle fixen collendo... eu a vida para que toque esta puta merda de mapa. É que me jode. É que maravilloso. Brava Merce, que? Non entendín. Tampouco. Que é bravo. Brava é, me cago en Dios, é brava. Estamos falando de que, se é, que é bravo ou do
De que pilla Bravo bravo. por Merce, Pregunten brava. a Bryce. Brava. Bueno, importancia, lo importante. Vichedes a lista de xogos que pasei? Si, pasou unha lista de xogos cooperativos. Por onde pasou? Por Discord. E ti pasáchelo polo cu, non? A Pola min, raja do cu. vouche dir unha cousa. A min dame igual xogar ao que sea, me la suda. Ah, vale, non este confundiuse. Non é Merce que está xogando ahora. A que está xogando ahora é da Miza. Eu Banando. son a merce de Temu. Ate Merce. Mientras Eu non que poñas coño nesta puta cancioncita. merda de mapa. Non Non podo tô- morrer directamente. Estou na mesma Uy, tesitura. Dios. Mi má, Vou que coller vocabulario. vou coller esta Unha tipa. tesitura, esa palabra é moi culta para ti, Flipas, É verdad. Tesitura. Me la pones dura. Ai, Dios mío. Que Non, eu penso que di brava de que traba. Non, We non need to sei. locate a bomb. Eu non estou entendendo. Veña, É mellor cobradero. conseguilos. É lunes, por favor, Di explíquense. que sí. Gracias. Gracias. Asiente. El lunes é festivo, non? Como que festivo? Canto Festivo. dá? Para que non foi traballar? Eu fui traballar como un can. Ah, é festivo en Cataluña. Vale. Ah, Sí, el lunes. como que é festivo en Cataluña? Sí. Liada histórica. Por qué? Nada, liada histórica. Non pasa nada. Risas, mañán, risas. Están abaixo. Eu Están tamén fui abaixo, traballar, cago. cago na cona. E jodido. Solucionado, borrei a app e instalena de novo e xa me pareciu o último reel teu, que me parecía cando caes de 5 bicicleta e por seconds eso to go. pensei que borraras. Drone has located a bomb. Matouse ese día. You found a bomb. Make your way to its location to defuse it. Están abaixo de E é moi todo. jodido. Merda, que o sofá este non está contra a parede. Non é a peor caída das que vin, seguramente peor foi a túa. E a de Merce No, hoxe te dita, amigo. Eu peguei unha hostia como un piano de cola. A de Merce hoxe pensei que rompía os dentes, vinlle a cara contra o chan. Estou orgullosísimo. Foi unha de animalada, Merce, Como, foi- como os hijos meus pasos, estou orgullosísimo. A ti que faz aquí? Andrés, A ti que faz aí? paso. Reloading Ay. ammo. Drone up and running. Ai, matoume. Me falte Cristo. Podedesme mirar os drones, chavalitos. Sí. Sí. Pensei que ibas a decir as tetas, pero bueno, tamén va. No. Ah, feo eso, Xa tes na Hai un casa. aquí, ora está para a esquerda. Está aquí, vai, Pepe Manche. Está aquí. É que estaba Pepe, pillado por todos outro os lado. sitios. Must recover the diffuser. Perfecto. Friendly last operator standing. Bueno, pillou unha cabeza sin querer a tipo ese. Eu teño que gastar primeiro as putas camas e despois. Veño ahora. Que? No, da Miza! Teño un arriba, é o peor. ¿4? No. ¿Ten 4? Buah. Oh, pegou uno aí ao marco, tío. A la Davis xa pensaba que está no Rainbow X, que lle pido a Miza ver as tetas. No, non lle pedín. Dixo ela podedesme ver e xa aí eu interpretei mal. O que fame ten. Haitas come. É verdad. Me falte Cristo. Ai. Moito traballo. E me falte Cristo ou me falte Dios? É que a veces Depende. Ai, de como lle verdad. chames, se lle dice en Que latín, depende, Cristo. me falte Se dice en Dios ou me castellano, falte é Dios. Cristo. Eso digo a Abel moitísimo que non É que feches o outro día díxenche Me falte Dios. E ti dixeches, non é me falte Dios, é me falte Cristo. É que depende do momento, David, tens que aprender a usalo. Non dixeche nada, home. Está feo, Need to use your drone to locate a Ni bomb. má, chaval, el jumpa un Podíamos nombre ir que tomar un palelo. churrasco. David, Sí, sí. lee esto sin trabarte. Cal.
Sabina, hater das mandarinas e Sabina, hater das mandarinas. E ahora es que tipo que puse despois. Drone has Dios, located te a ve. bomb. É impresionante como cambiou este chaval, estou orgullosísimo tamén. Teñen Frost, teñen Mozi. Correcto. E Valkyria. Mozi Valkyria. Merda, ai, Libby. están me caendo fatal, Ai, Ai, que fatal. ai, Ai, ah, vame reventar a cabeza ahora como un caballero, non che verás. Mentre non se rebente o cu. Van, a tal hora. Bueno, as dúas cousas. Make your way to its location and defuse it. Pois avisa, cando pases por aquí avisa. Pa que? Para reventarme o cu? Home, por supuesto, Ciri. A ver. Son podes boísimo, poder, David, daste cuenta? Co puto revólver. É que son un escándalo, meu. Claymore mine is ready. Dronea aí, dronea. Como dronea. E dime que ven tus ojos verdes. Changing Dami mags. fuera. Monda andas de fillo de puta poñendo alambres. Bueno, Están en riba, Eso os fuera, chavales. Hai dous Sempre arriba, así. Me cago en Dios, que puto susto me dices. Moitas gracias Hai por un el Mozi, vídeo. Arma Se e algún frutadizo, ti te palma- ben, Escoitades, algún palma estou poñendo Dios, para camarillas. unha porta hai que sacar un cursillo, Hai un sprint 100%. Muchísimas gracias, Axel, por los bits. Merda. Hostia. ¿Entro en planto o cómo? ¿Cómo va esto? Espera, vouche Hai mirar. Frost, córdalo. Vamos a hacer un pouco de salada dos huevos. Porque puedes calar a boca. Vale. Diffuser is active. Protected at Plantado. all times. Está na ventana plantado, Pero ti que faz aí, fillo dunha cabra? Four last stop standing. Eu protejo aquí a tomar por. Muy bueno. Bueno, rapaz. Dios! Four eliminated. Que auténtico asasino. Unha bala loca que lle foi á cabeza, non? Una bala loca que me lleva a la gloria. Bueno. Aquí Cantei cada na mesma un... emoción que Davis agradece as suscripcións. Moitas gracias. La pared lleva más balas que el personaje. Sí, pero suele Ahora pasar eso. Era pa- ti, é pa ti que asustar, é pa Cali... Son las paredes que están mal Señorita. tabicadas. Abresme A ver, unha dime. das ventanas da... Porque ti dun tiro xa me abres unha ventana. Por favor, deixademe poñer os Calquer fuces antes de que abrir abra. as ventanas. Por favor, vos lo pido. Locate a bomb. Calquera da bomba de... Por favor. destas de por aquí. É Respetadme simplemente para poñer para poñer cámaras. fuces. Por favor, No, ¿cómo era? Mi amore. Amore. Mi amor, Mi hoxe amore. puxen no traballo, Es maquillaje. Que temazo, tío. Por favor. Por favor. Mellor non che digo que fixen este fin de semana, moi. O triste é que David non reconoceu a canción de Damiza. Sí que a reconocí. É bella esa canción, de fai 5 ou 6 anos. 10 seconds. 5 ou 6 séculos. Tócate a polla, Licenciado en música. Sí, sí. Bailaba la... Locate and defuse a bomb. Vainábala. Bailábana. Bailábana. Bueno, sí. Cando tiña 20 anos. Mandábana. Iba a ser da época do Están arriba. Titanic. Iba a ser da época do Están Titanic arriba. ahora. Está arriba, está abaixo. Bailaba DiCaprio na perfecto. película, oíts? Do Titanic. Sí. Vai lá a miña prima a coxa. Mira, espera, que como está aí fibrado... La sabrá Por porque calquera esta de esas cosa, ventanas. re me falte Dios. Me falte Cristo. A ver, cal Mal queres que polo, xa, bro? Xa está, mira, con esas dúas chegan. ¿Tedes para abrir? Vale, sí. Bomb has been located. Mira. Merda. Meu amore. Oh, joder, unha dúas. Ui, rotación 1.
Disparade, porfa. Eso, Capcan aí en rotación. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Outra vez. No, vale. Está aí para despantar. Buena. Pochi está aí. Aviso checando se acerque. Cago en Dios. Salí unha puta polla. Viña por ti, amigo. Aos dous aí, Ainda non pegaba galloso ao micro o queixalo cando se escoitaba a canción, digo. DiCaprio bailaba no Titanic porque lle chegaba a hoja aos huevos. Pobriño DiCaprio, tío, como morreu ali congelado. Collí, Carlita, É collí, Buenas Arre, noches, que Davis. Arre, me falta egoísta, aquí. tipo, egoísta, mala. Buenas, Carlita, que tal? A risa de Pepe é o mellor. Da igual o que Gracias, digas, tío, Pepe. se ríe Pepe é top 1. Xa está. Comedia. É que, joder, ocorreu-se o mesmo de decir de mala, e dixaxe xusto antes, é No, maravilloso. coño, pensa que están falando dela. Están falando da tipa do Titanic que matou a DiCaprio. Ah, Que non mandou me dices a nada, DiCaprio. Carlito. Bueno, que non sepa. Home, ese é homicidio, Non me jodas. Bueno, Op 4 located a bomb. Protect it. ella é litidio. Io amore, amore. Vou poñer unha cámara aquí, por qué? Porque vai quedar chulísima. Mira, pai, chulada. Mi amor. Down to 10 seconds. Como dice esta mesa. Non é estética para esta oficina. 5 Que dis, que dis? seconds É to count. estético? Que non é estético? Esta puta sí. Bomb located by Op 4. O que había que reforzar era ali, chaval. Que susto outra vez, tío. Buenas, Rivers, moitas gracias por ese Prime. Don't reinforce more, Castle. Que lle dá que? Please. Nada, eu estudando que me queda esta última semana para poder disfrutar no son o finde. Pois moito ánimo, é verdade. Sabedes que o Castle cerrou todo a calicanto. El sonido del camino. Eu son, Saca yo. eu son do camiño este finde. Sí. Eu teño carreira. Eu... O camiño As non carreiras este fin Que de. queres? De Abrir vida. isto? Hola. Ah, de verdad. Queres abrir isto? No, era por ser un pouco parvo. Pois eu sei que eu vou abrir, se podo. Que me ven. Si morres, Te de avísame, sacar vale? en Princi. Te de sacar en Princi, Vale. Pero facendo rappel ou... Sí, facendo rappel. Principalmente está. Puta capareo, cara, abrir aí. ¡Hala! ¡Hala! ¡Eva! ¡Hala! ¡Hala! Nunca fun ao son do camiño. Por lo que sea. O outro día, basicamente, foi a tua Aquí, primeira festa. Bueno, No, chamar de no. festa, iso va por Dios, Pepe, eu teño salido, joder. É moi raro, pero... Cúbreme aí, Cibran, sal, porfa. Hai un aí, no pasillo. Matacho. Que vou matar? É que van polos escaleras Dame tamén, esa, todo dame goleado. Non sei un dónde chute, que está porfa. disparado. Non teño. Gastounos. Vou. Tubera dabacho. Vale, vas por aí. Que están no pasillo. Cuadrado. Que dis, home? Pero mi má é Rambo, este Príncipe. tipo. Hijo de puta. Toma, mira. Ven por mí, ven polos chavales. Más feo. No, teño no chan. Teño aquí, no cuartillo, entre bombas. Guau. Pepe, brilla. Entrou xa, ese non está fora. Xa sei, o problema é que... Tedes cámaras, Están no punto todos, Pepe. Miros. Aí. Están aquí. Zumba, mediante. Zumba. Dios! Mission failed. All friendlies have been neutralized. Mira como quedou de vida, tío. Era boa. Non sabe nin como che dou. Sabe.
Pois sí, Meu amore. houve un ano que estuve a punto de ir, e non fun. Pero de Menos mal que repetir o non que tedes foches. abaixo. Abaixo, abaixo. Eu Ibas a prefiro acabar abaixo. hasta os collóns. Meu amore. Distí, non? Home. Conocéndote. Que vou poñer eu? Conocendo a bicho. Poñer Pois- este. O domingo... Pois a mí sí que me gustaría ir, o que pasa é que sempre me pillo en Santander a con exame. Eu paso. Vou levar a cabuxa. Paso que se non gasto máis cartos con torero. O domingo teño... Eso sí, pero xa sabes ao que vas. No, hai que forrar os chavales que hai que forrar. Secure the area. Hai que forrar, que hai que forrar. 80 e pico kilómetros de carreira o sábado, o domingo. 85 horas vou dormir eu mentras. Eh? Que dixo? 85 horas vai dormir mentas. É unha pérdida de cartos que flipa que son. Bueno, eu o ano que fun pasei moi ben, Eu creo que ese ano non son fixen de todo. Chorei, rime, fixen de todo. 5 seconds. Bueno, de todo non, pero bueno, casi. Metiches o dedo no cu? Non? Pois logo non fixeches de todo. Por iso Non, me non tiño, puxo de todo, me tiño pois tú a iso nai a case. chegar. Pero son do camiño que é tecno ou reggaetoneo? No, a verdade é que sí, é un mix, bastante é un mix. variado. Este ano vai Steve Aoki. Amaral. Quen é É ese? que... Non sabes que... A ver... Conocerá na súa casa, amigo. Sí, Ok, bo. no, nada. Un matado, Davis. Pero quen dos dous? Amaral ou Na, Steve o Aoki? Steve Aoki ese. Non sei quen é. Nada, ese nada. Ah, ese, bueno, caramba. Que va, ese ese non ten ni puta de vez idea. en cando ali en Santa Comba, perna máis, Vai te editar cepo? Cepo? Ah, non hai Frost. Escoitei Xa algo non como un sabe cepo, nin Es que escoitei algo. Fume. Abriron a trampixa. Como comeu, amigo? A de Princi, a de dinero, cal abrir. A de dinero. A mí me gusta el dinero. Está droneando, como dronea delante del novio para que lo vea. A feira de Silleda sí que foi divertida. ¡Te cae impresionante! ¡Ah! No te puedo creer, amigo. Que querías abrazar as balas, non? Qué mala suerte, tío. Impresionante, Pide la estamos jugando habilidad, loco. contra Rambo. Be advised, Op puedo 4 has creer. located a bomb. Toma por lo que te detento, toma por lo que Esos te dos ahí. detento. Tómalo. Tómalo. Dinero. One friendly remaining. Que malos son, Jesús. Buenísimo. Toma por lo que, a ver, Op 4 cuidado. deployed a diffuser. You need to destroy it. ¿Elevator? Located the diffuser. Destroy it. Oye, hijo. Este tipo Tómalo. xoga ben. Stop standing. Vamos, Julián. ¿One money? No, amigo, a onde vas, amigo? Onde vas? Vamos, Julián, vamos, Julián. Vamos, Julián. ¡Merda! Mission failed. Gracias All por ese friendlies were Prime. eliminated. Trasto. Dixi- No, Tastro. Eu dixen onde estaba. Tastro. Chamei no trasto. Ala, outro bautizado. Home, Quen a chama ver, tamén hai Trasto? que dicir unha cousa. Trasto é moito máis fácil de ler que co que puxo de nombre, Aquí Cuidado, levanto unha verdad. bandeira a favor de... Eu, si levanto a bandeira para reventarlle no A ombro, favor de máis. Davis, Dañen doentes, Como teñen que ser. Que clase de Vas música cagar na vida. escoitas? Non suelo escoitar música, pero sí que cando fago un reel... Vivaldi, así. Cando fago un reel de bicis, e Eu así, que é unha escoitaba canción que me Chopin. escoita, que me mola, poño. Esas que suelo poñer nos reels están guai. É que me parece Estudiar. increíble que vayas no coche sin música, tío. Quen vai no coche sin diso? música? Que Eu. clase de terrorista? Tens que ser Davis. para non poñer Davis. inda que sea a radio, tío. A radio, sabes?
A puta radio, meu. Pois eu que sei, un Ana Kiro ou así. Si río, xirarei como a Eu roda do muiño. Xirarei Vou como concentrado na carretera, meu. Na corretera. Hostia, pero para escoitar música non hai que concentrarse, Davis. No, pero para a carretera sí. E se me pon música distraerme. Ah, vale. Non intento entendelo. Davis. Único no seu espacio. Davis. Leva sonido ambiente. Claro, a mí justame... Este é o vosso streamer, o meu xa non. Ready for company. Deploying jammer. 5 seconds left. A mesma que pa ler, Anita. A mesma que pa ler, necesito. You must protect your bombs from being defused by Op 4. Paso, cobardiendo. Voy a echar aquí. Si me podes proteger un pouquiño, agradezo. Podías abrir trampilla, non gastaba unha bola. Bueno, non me dixaches. No, ti Non non. esperache tampouco. David. E Mira, dixeches deféndote algo. aquí. Comunicación, Davis. Vayan por aí, vayan doentes polo garaje. Fillo dunha puta, jodeume. Isto son listros como allos, me falta que isto. Que ven con bravo ou algo. Reventarme, non sei se foi Cali que hostia foi, pero reventoume, tío. É Cali, é. Abren dinero aquí outra vez. Op 4 located a bomb. Protect it. Vale. Hai dous, Haber sido matado os dous. Está moi atrás, tío, se non era capaz de darme. Abren dinero. Me cago en Dios. Estaba lío. No, Si esperaras, a mamón. trampilla estaba cerrado. Matei a un, home. No. Dinero está aberto. Logo estou me confundindo. Calcelle. Dinero é aquí. Op 4 has deployed a diffuser. Merda! Onde plantaron? Ten unha. Cago en tu puta Venga, madre, creo. avisa primeiro antes de disparar, porco. One friendly remaining. Ixi na mitad de vidas lechen, ve. Aquí no pin Toma, 5, cepo. Cibran, entrou. Cepo, comeu cepo. Tes un ali ao fondo. Ali ao fondo, Cibran, na porta, a tu dereita. No, Que hai por aquí mazo deles, home, déixame pero coño, tranquilo. tiñero de gratis, cabrón. A ver, que gratis. Epa, ves, graba gratis, tenta ver. Se fa ruido polo medio do punto, claro que apunta, non te jode. E se miña abuela tuvera rodas. Sí que sei, Iria. Ti sin música e despois tô eu que teño 2400 vatios en sonido. Encántame este xogo, que xogo tan chulo, como me gusta. Ao El final, mejor juego de la historia, cando faz o canal de audiolibros. Eh, Vou facer o canal e metervolo polo cu. que rico. Epa. Por aí hai un aí, como se chama? Jerai. Moito O que está a pedir no Discord todos os días que fagas unha cuenta de OnlyFans. Gustavo é un grande, tío. Gustavo. teño unha gana de verlle a Jaita Davis, que é unha cousa. O grupo favorito de Davis é... Ojete calor. Os Beatles. É o máis actual que escoitou. Veña, Raxito. Gustalle Rabo Alejandro. Mola lle... Como O se chiste chama é que non este? enchendo o chiste. De ¿Cómo se llama? chichicho chan chin chin chin. Ale Subago, mola lle encanta e Ale Subago encanta. Ale Subago le tengo aquí colgado, vamos. Ale Subago a mí non me gusta nada. Buenas, Lucas. Sabes algunha Quen? canción de Raúl? Non. Ale Subago. Gustalle Carlos Núñez que sabe tocar... A canción que ten A ninguén lle de... gusta heavy metal El planeta del escuchando. tesoro, que? Que dices? Que mezclaste vos falando e non entendí absolutamente nada. Perdón, Que dixeste? I love you. Mima Andy Lucas, chaval. Son de Non vou amores. facer comentarios de Lucas. Amores que matan. Sí, porque cheira raro, non? Como? Pepe, É que pasou? eu Non, non toume perdendo, toume entendi. perdendo. Eu teo... timos como a foto actual de Lucas e despois A ver. penso no comentario de Pepe. A ver, cheira raro. Espérate. Como? Lucas, Andy Lucas. A ver, Davis, Lucas. pon Andy. Lucas de Andy Lucas 2025. No, en No, Google. en Google. Sí, e despois asocio lo de que Lucas cheira... de Asócialo. Andy y Lucas
Lucas 2025. Epa! É que ten? Ora entendedes, non? Ah, non sei. Chaval. Non entendo. Que lle Non pasou? entendes, Davis. Cheiraron. Madre mía, amigo. É que claro, como lle explico cal é Lucas? Porque antes Meu, un estaba... o que un ten a era nariz delgado desfeita. e outro era gordo, pero ahora estamos dous Hostia, ben de... pero que lle pasou? Que Cosita. lle pasou? Pois non sei, Pois que non o dixo. foi... non o dixo. No, sei Caeu, que non. Claro, non era que fora ir a... En plan a... Unha rinoplastia. En plan de cambiarse a nariz. No, En vez de cambiarlle a nariz, retorceron. Ah, perfecto. En serio? Por mí non fai que foi de nariz nunha gaita. Sería como dun pato, tío. De Dios. Pois tremenda liada que fixo por non Para que seguir debes as intentar hai que indicacións explicar das que yo curas. polo menos 100 veces. Bueno, home. Cuidado, Con esa nariz é paciencia, un a todos auténtico se che. despropósito. Con paciencia e saliva, No, aí dá igual que lle metiña meto a tua el prima. IVA. ¿Qué le pasó? ¡Epa! No, ¿qué es lo que no le pasó? Xa non era así viene. o refrán. Kiko Sotuno por que Sabía la que iba a Lucas tocar narices esta te puta aparece. merda de sitio. Eu Ah, sabía. Capcom, aquí é o Puta merda Capcom. de que... Se eu aquí non quero xogar. Eu teño unha pregunta para os xogadores de Rainbow. Entón, ao final, justo-nos algún mapa? Porque eu vexo que nos cagamos en todos os Frontera. mapas, cantos hai. No, Frontera sí que non me gusta. Pero Pero, háblanos. eu Claro, prefiro o resto- xogar en Guarida que en Parque de Bueno, o Atraccións. resto é... A mí Como como que dis- non me... como dis Fora ti, de viejo Frontera, fora que non me gusta ningún, sinceramente. No. Protect the bomb. A min canal ainda me cunda. A mí non me Sí. cunde, a mí ahora non me cunde ningún. A Pepe Todo no. molalle Todo Canal no. pero Canalillo... Moitísimo. Canalillo. Sobre todo o meu, que está peludo. Oh, Cuando busca el medio volvo que está muy Dios. revolucionado. Quen fora cera de depilar. Revolution. Hecho a lata. la beirán, la beirán, la Na beirán. beira do mar. Cando jale. Pondo enchesada dos collos, un saudiño. Quero piquear, non me vai dar tempo a poñelo. Vou piquear sin poñelo. Como se pique, descansa. como pique. Ah, fai o que queiras, home. Tirre. Toma, jodincho dron, borra. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Na beira do mar. A ver, vou mirar Vou te as deixar cámaras. por aquí, vale, por se das prisa. Ao escapar, que esprote. Por onde veñen? Ah, veñen por... Dragón. Para ese lado. Non creo que foi. Your location Hostia, has been cuidado. compromised. Ah, eres ti andando. Ai, non és ti andando, me cago. Cuidado que veñen de arriba, De todo Están mundo. doentes, Porta Xuria, podeste abrir, por favor. Porta faxeira, pode pasar. Oh, merda. Entrou. É que están a dronear, rapaz. Hai tres tipos aí, Carabaño. 3 tristes tigres. Aquí no pin 5 Tres e tristes no... tripos. Na sala Carabaño. Entran aí, de las. Toma polo cu que te comeches o chingaino. Están todos vivos, señor. Somos 3. Mami, hijo. Te de las no pin 5. Por aquí agora. One friendly operator remaining. Aí está. Esta porta. Ah. Meu, son uns trastornados, No, o que pasa, a mí por ejemplo estaban a madronear. Que hostia fai, meu? Place. Son Mochazo uns que lle meteu. trastornados. Eu todos os collos. Mochazo que lle meteu. Sabes que me apetece xogar, Cibran? Ai, Que? O Backrooms. pois dádelle. Pero solo estamos Cibran e eu, non sei se lle Cibran lle cunde. Ah, mal a esperar pelos outros, vamos. Si, bueno, pero se esperamos por Mario que esperamos 6 meses. Xa daquela non me apetece xogar. Pois, fálalle. É verdade. Pero non está traballando. Home, Non sabes? David, non sei se está de mañá ou de tarde, pero pode, hai unha cousa. Mira, explícoche.
Hai unha empresa, bueno, un señor fundou unha empresa e dai sacou unha aplicación, chámase WhatsApp. E entonces é como cando mandabas cartas. Pero non hai que esperar a que cheguen porque chegan ao momento, meu. É unha loucura. O sea, eu cando descubrín, turbo flipei. Estás moi gracioso. Cando ves de traballar a veces ves revolucionado. Claro, se queres non veño. Ben, home. Pero igual un día rompo a boca. Bueno, vente vindo, vente vindo. Setting the base. Depende con que ya rompa, non está mal, Claro. Cajaita. Aquí, bueno, por eso ten que ser contundente. Down to 10 seconds. Vas poñer aquí o que ven sendo alambres, pero que non tiña sentido. 5 seconds. Cortente seco que vas pararme. Bomb location secure. Op 4 has located a bomb. Activating camera. Como lle gusta dronear, me cago na madre que os fixo. Cover me, reloading! Van volver por dragón, volvo para o punto. Un ceco. Tío, píllame que puta pistolita na man. E recargando. Buah, non cho creo. É que son moi porcos, tío. Bueno, tan por todos os lados. Está impresionante. Friendly, last operator Ah, que había standing. un dentro. Estaban por como, todos os sitios. son como os porcos comen as crías. É unha animalada, é que é un sinxeito como che reventa o que ven sendo o cerebelo. Están os tres Mira aquí. que ven puxen ese alambres, vai animalada. Esa labra puximo eu. Non, pero eu All puxenlle friendlies máis. were eliminated. Hai algo Vai. que se chama cambio de arma. O A que qué? di? Lucas, díximo. Ah, no, amigo, que me cambiaron foi a cara. Estaba A buscando... mí non me deu tempo. Pegaron unha mocha e No, tomaron... pero... Vamos arriba, que gañen todos. Decíamos a min. Estaba buscando unha falta de respeto, pero dame pereza. Ah, pero espera, que justo lles moito dronear, vamos dronear alguna cousa a min, chulísima. Chulísimo. Mute. É o Motsi. A tomar polo... Hoxe non é o día. Depende pa qué. Pa ganar, no. Secure the bomb. Que me dá o sono. EDD mode. Let them come. Ambush set. Stay clear. Por onde veñen? Coño, pois por aí, David, onde estás ti? No, antes solían ver por aquí. Vou poñerlle aquí, merda. Viñeron por tantos sitios. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Going for damage. Teño idea. It's gonna hurt. Down to 10 seconds. Teño unha idea Ready for surprise. estupenda. 5 seconds to insertion. Razor shell out. Op 4 has located a bomb. I'm ready to pop. Razor wire in position. Shot a drone head on. It's out. Hai un dron, é noso. Cando sale la No, xa, temporada xa, de Rainbow? non é imposible. Está aquí. Mañana Mañana, adentro. supuestamente. Pero ahora en inglés, David. Cover me. Reloading. Pero é que son boísimos, Pero que meu. locura é isto. Hoxe están todos así, Nada, hoy vivo. Hai finca, E saben xogar con finca. No, xa. Levanto, dame un chute.
remaining. e non a mato, Friendly, tío. last operator Silencio standing. ahora. Vaiche por aí tamén. Dereito. Joder, Buena, ah, David. É normal, buena, David. Successful. tomar polo cu. Ni os pés. Mi má, o primeiro Claro, solta unha por iso locura, se fai tío. a abertura esa aí. Fixen eu antes. Moitos gustaba o xo de pequeno na Alameda, dame un chute. Nogueiro, nogueiro. Non sei que poñer, Oye, Que queiras. bate un mozo en riba. Vala, vai. Non, ó. Si, ó, co calor que fai hoxe, ti estás enfermo, amigo. É verdad. Marchou? Sí, sí. Comprou, non? Porque marchou Fente Lube. Lube. Fente Lube. Era o primeiro, eh? Ah, Ojalá xa. que lle caer un Xa. bono, No. bono denunciar. Non te preocupes que xa me din conta que me matou 2 veces. As tres, perdón. E logo quedaban a dormir nun banco co chute colgando do brazo. Gustavo ten pinta de ter moita calle. Drone has located a bomb. Home, Moita alameda, diría eu. Pero que eres de Santiago, Gustavo? dun lugar llamado Mundo. Bos días para la tarde, xente guapa. Insertion in 10 seconds. Bos días para la tarde, xente Insertion guapa. in 5 seconds. Pola tarde, Davis. Dixo pala. Pero, bueno, porque Found foixe a bomb. Make unha... your way to its location and Foixe defuse unha it. letra. Casi veciño de Damiza. E logo que tedes unha da Alameda por ali tamén. Home, A Alameda sabrá moitas, cabrón. Xa, pero la Alameda ou a Alameda hai unha sola. Ah, vale, pueblo, perdón, David. pueblo de Costa. Hai Alameda está mal. Pueblo Paleta. Starting shock drone. Mete un dron aquí. Drone is ready. Puta madre, que me rompo o dron. Tedes Puta o madre. venir aquí. Capaz. Lights on. Como non rompeu? Venir atrás, É dado imposible. que é. Empecé a disparar eu antes, tío. Esa é verdade, Alexia. Tes toda a razón do mundo. Toma polo cu, foches a dalas a debáchelas. Como corro. Reloading! 4 last operator standing. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. É do Vigil. Gracias, Davis. Primeira persona na miña vida que me dixo con tanta contundencia emocional. Está aquí. Vou mexar. Tiño un tiro. Vou mexar, veñora. Tossing a frag. Está dentro Down to do, one friendly. do pin. Pero non lle some, Pepe. Buena. Buena, Pepe. Op 4 eliminated. Muy bueno. Friendly mission successful. É o que como ahora. Tengo unha fame que flipas, tío. O que, Cifrán? Unha fame. Ah, xa. Davis foi mexar, deriva. Derriba. Aí ben.
Foi pasear a gaita. Cajo en Dios, non deixades nin mexar. La virgen. We need to locate a bomb. Que queredes levar? Que queres que leve, digo? O levar Jin. Jin Jan Jun. Ai, Drone has located a bomb. Davis, esos pantalóns rojos. Eso non é mexar, Uf, Davis. Davis en pantalón rojo. Con, non eses pantalón rojo. pero non sabes que Davis... Davis, ala, ala. Davis leo que sala dos huevos. Ya é que Davis leo que quere. Davis, así chamanche... Guau, un día unha ensaladilla ahora, chaval. A mí a verdade é que non, Pero unha puta barbaridade. E Make tate your way to calao. its location Xa and coño unha ensaladilla un día de calor. Buah. Teñen guarden. Callos, Eso tío. entra, amigo. Sí. Callo, fi. Callos, o carallo. Vos cando é verán e fai calor, duchadevos en auga fría ou en auga quente? Eu en Na auga de templada, callos. amigo. A ver, en serio. É verdad? Eu depende. En auga Claro. quente é a clave. Auga quente non. Porque así, quentades vos vos e cando salides sentides máis fresquiño. Sí. Como controla de termodinámica este chaval. Ai, non podo chamar. Chamo, Davis. Está aquí. Puto xogo de merda! Por que non funciona ben o de cuchillo, meu? Eso foi culpa do Ubisoft, tío. Non me jodas, tío. Non sei que fago xogando esta merda. Quedes un aquí, Harime... Limpas chamar. Hai un Jagger detrás do cuadradito de punto, sabes? Detrás da... Levou uno. Estás fillo de puta. Aí non, Damián, no fondo, aí ao fondo, aí ao fondo. A dereita ao fondo. Merda. É o puto Jagger, estamos dous xuntos, No din visto, tío. Estamos dous xuntos ali ao fondo. Eu entrei por ali e matou. Vale, queda Jagger ao fondo. Ou debería de estar ali ao fondo. O Seda está dentro. One friendly operator remaining. The diffuser has been recovered. Planta. Bueno. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Como iso de que bañarse en agua fría te hace sudar moito? Sí, porque sales máis frío e sintes máis calor. Penso, vamos. Pero eu duxo-me ao A ver, non é por salir máis frío. É porque se ti cambias drásticamente a temperatura do corpo, por iso despois sudas moito. O A ver, mellor é me ducharse pasa- con agua templada. Porque anda cante como un buxo xa. Porque así non hai moita diferencia entre o que fai fora da ducha e a auga. É vos de listísimos, tío. E quente tampouco. Non abrasas. Según esa teoría, DiCaprio morreu sudando. A verdade que non. E pode ser. Non lle sudou moito, pero... Non coño sudo foi a ela, que o deixou ir para o fondo. Ai... Need to use your drone to locate a bomb. Os que vivimos en zonas de turismo ou preto no verán non nos duchamos para que teñan auga os que veñen de Forquís, que puto asco. E ti onde eres, Denis. lo? É unha técnica. A ver, é como dicía meu pai co Your coche. drone has found a bomb. Se non o lavas nunca, solo se ensucia unha vez. Entón,
Bueno, mima, pero... Igual, se nunca te duchas, só está cheo de merda unha vez. Espero que non aplicar esa técnica teu pai cos gallumbos. 10 seconds before insertion. Mima, poden andar solos. Podes ir a mirarlos, a ver. Non fai falta mirarlos, con acercarse a él xa o sabes. Huelen desde aquí. You've located a bomb. Oh, Make your way to mellor. its location and defuse it. E ti saliches deses gallumbos de miza, non sei que vou, que se vou, Bueno, non. dos gallumbos... Cheiro a merda. No debería cubrir Joder, macho. Lights on. que te teléfono. Chamo, Vou plantar, planta. Iba a plantar. Tedes cámaras. Nin se che veu, amigo. Veña. Drones online. Que putada eso, Alex. Loading new mag. Pepe, creo que está silenciado, Non le vou chamar outra vez. Tedes as cámaras, Dime. se podedes mirar cámaras. Nada, que estaba silenciado. Sí, porque E estaba a escuchando Zami? audio. A Zami aquí, Changing mags. marcada en rojo. Aquí o outro. Non teño. Down to one friendly. É unha loucura, tío. Oh, teño na espalda. Oh, All somaron friendlies os have been dous. eliminated. Davis, tú xogaste o evento do Fortnite, non xa po Fortnite de deriva. Que evento do Fortnite? Non sei. Pois un evento do Fortnite. Díxome Mario Vexas. que mañán si queremos xogar de 8 a 10 o Backrooms, que ele está. Cúndeme, adiós. Eu mañán vou chegar tarde, creo, Creo, Como non hoxe? sei. Sí, ou igual máis tarde incluso. É que está de 8 a 10. Eu mañán non podo garantizar hora. Literas, queredes? Que? Que buen día. Queredes literas? Non Che. dá. Da igual, se nos van dar polo cu igual. Sí, que volveu Bueno, outro. tan sin o primeiro... Ah, vou outro. Perdóname, Garry. A Garry gustoulle, Non me din de cuenta. Garry marcha do O que stream lle agora para gustou? entrar noutras páginas. Vou ter que facer un OnlyFans. Dá un cheo tamén. Ca recopilación Secure the area. dos Keep the gemidos bombs do reino. protected. Setting throttle back here. Activating camera. A ver, onde poño Ah, vou hacer aquí a rotación. Be advised, a bomb location has been Tanto puta compromised. madre. Down to 10 seconds. Laying down welcome mat. Laser gate. 5 No sé seconds dónde and poner counting. esto. Op 4 has located a bomb. Jódete, por simpático. Loading new mag. Setting the welcome mat. Cuidado. Tedes chaquelitos. Eu puxo. Veña, ese branco.
lo de... Creo que era unha Twitch, pero non estou seguro. Hai outro, creo. Finca. Hai unha finca, Podes mover aquí? Ou non, non te escopeta. Donde? Aí, para. Aquí. No. Swapping mags. Buena. Matei ao Fendluba ese. Que se Hai un joda. arriba, na trampilla. Trampilla de Creo aquí. que sí. Finca, era o primeiro. Eu matei o anterior primeiro. Mas como ya cal, O riel primeiro. Levo agora o chat, Teño uno aquí. Ah, no, eres Steve Davis, que susto. Cuitaba pasos. ¿Y qué eres, porco? Está aí, contigo, Cibran. Aí, un jackal. No, xa os coitaba, pero Vou ler o fuxe chat. moi ansioso. Ah, pois avisa, Cibran. Cibran vai ter profesión, vai levar o OnlyFans a todos porque queda comisión de 60%. Deixademe ver. Buena. Op 4 eliminated. Mission successful. Oye, y cabeza, pero bueno, Un caso a matalo. de verdad. Buena. Chavales, ¿Qué? si ganamos esta, ganamos a partida, al final, Hay que espabilar. Sí, pero son 5. Por el... Por el culo te la hinco. O que ti queiras, para o que están facendo eles con nós. Davis, farás un directo na playa? Non creo. A que ven eso, directo na playa? Vamos a gañar. Si faras directo na playa, ven a iso. Non creo. Claro. Home, sí, meu. Pero é que é unha cousa moi aleatoria. É como en plan... Podemos facer unha quedada na playa? Levamos Macro quedada Levamos con croquetas e tortilla. tortilla, filetes empanados, pan, Manía. moito pan. Que manía con levar Ensaladilla tortilla. rusa. Buf, eu non vou. Como que non? Que manía con levar tortilla á playa. Sí, tío. É o mellor. Estades A mí queimando... gusta, a verdad. Estades queimando moito o chiste do OnlyFans, é que non xa non me fai gracia. O sea, non me ofende porque Que non fai tipa, gracia. barre, hostia, como unha vella, la virgen. Pero Comprade un bastón bocatas, que ¿no? co que rampos collos. Sí, camiseta, Buah, sí, mola- hombre. molaba Nocilla para quedada os na bocatas. playa. Vale, volven a estar arriba, Davis, enséñanos las tetas. Non quero que teñas ganas de chupar cousas. Se che gustaría a ti. No, esas que... No, gustaba a ti, tela na boca, amigo. Deixolle pelillo, se queres. O que, home, o 10 que? seconds to go. Que pelillo, si eres cacha pelada completa no peito. Cacha pelada. Teñen guarden tamén. sí, o sí. Found a bomb. Cacha Make your way to pelada. its location and defuse it. Has ter ti moito máis pelos que a min, puto desgraciado. Hijo de la gran puta. Home, tendo en conta que ti te depilas e eu no. Pues entonces pode ser que sí. Davis, eso non pensaras, Pode ser que non. Pode ser que sí, pode ser. Pode ser ou non. Pode ser da nação do trajalaço. Pode ser coisa da Rafa que non mire back. Tedes o... Si foi bo Guante intento, baixo. campeón. Nada, tío, nada. É que teñen unha puta No suerte. mismo sitio, campeón. Pero espera. Depílese pola aerodinámica. Eu todo, De arriba a baixo. Carallo, veu xa prisa, Doc. Joder, non me deixa. Merda, o sol, hostia.
Sending out my drone. Aquí é o coco. Que depílese para non ter un pelo de tonto. Carallo, movete este de sitio, capitán. Ali. Aí hai un... Chamo? Launching override. Guarden fora. Vale, aquí Era non era guarden. guarden, No? No, era o vigil. Vale, espera, todo cargado. Come out wherever you are. The diffuser is no longer in your De possession. onde? Atrás. Olvídate, este tipo ten algo. Unha sorte que non pode con el, amigo. É o que No, ten. no. É como apunta, é unha cousa moi rara, último. O Gambit, non? Sí, o Fend Luma. Oh, One friendly. tío. Coño, me re... Mira ¡Mierda! eso. Ti mira eso, atento, mira. Que mirou Matou no masito antes. e todas as veces, meu, é A ver, imposible. a mí non me parece nada raro. Que fixo? Más Eu se que me dá fixo, ganas de reventarlle a cabeza. más se fixo cobra delta, pero ten que esperar 9 meses. E non Sí, vos o que ir de pasa vacacións que a ese algún truco lado non ahora sei no eu. verán. Collemos a armería, chavales. Sí, home, sí. Co que ti queiras. Eu... Collemos a armería e cañamos Sí, a partida, sí. veña. Eu, ao mellor, si programo algo uns días fora. Se vou fora, fago stream fora. Prometo, bolo. Algún día. Algún día. Si me daba internet, claro. Home, sí, a día de hoxe. Protect the bombs. Eu xa vexo que a xente lle mola moitísimo os streams salindo da casa. A xente mola moitísimo ti. Eu tamén me molo moitísimo a mí mismo. Xa sabemos. Device placed. Bomb location compromised. Plan accordingly. Device placed. Vou facer a trampilla, señores. Placed. Vale. O que sí que ao mellor fago este verán algún día 10 é seconds left. o Camiño de Santiago desde 5 seconds to insertion. Valencia a Santiago ou Sarri a Santiago, os dos dous. Op 4 has located a bomb. Carallo, Get ready to Valencia. engage. Se queredes ese día aviso e se queredes saludarme a pé de camiño, pois saludade. Ti cando saes da ducha faz o botafumeiro. Que Fa que? o timón holandés eu solo. Tremendo. Ala, a tomar polo cu, amigo. A tomar polo cuiño, máquina. Buenísima, Cibran. Grandísimo, Buenísima, Cibran. grandísimo. Buenísima. Daría un beso no cu ahora mismo. Xa está. Casi te dou co C4 tamén. Reloading! Cover me! We have some time. One op 4 remaining. Buah, que satisfacción, tío. Your location has been Quedaron compromised. sin estar, Morto, ten que estar. Vale, están Por aí, aquí. xa o biches, ¿no? Me gusta ser la puta carne. Strikes through. Deployed A ver barrier. como fai para coller os eras. Está aí en... Quería matar o pistola para vacilarme del, para vacilar. Guapo deportista, streamer de esto, normal que se mola.
Vou por algo de comer. Vale, esperamos. Quen cho impide? Bueno, Quen- rapaces, dixenvos, collamos a armería e gañábámola. Quen me impide o Sí, qué? sí. Avisaros por donde pasa cando fagas o camiño para tirarche ovos. Tirarme ovos, amigo. Non tes monte para correr ni meténdote no carcross. Poño turbo Bueno, na bicicleta. aproveitando esta victoria, Marcho. Saco as vamos tetas. a- Sí, bueno, Davis, xa está Total. por hoxe, non? Querer mirar máis tetas. Que xa mo dixeche 2 veces. Non sei, que me fixo Suficiente. gracia o de antes. Ao final vou ter que abrir o OnlyFans. Darlle un biquiño a cibrar no cu. O pajar. Bueno, chicos. Non Vou marches, non mixar, vou máis. mixar, agora veño. Pero non ides xogar ao chirimbolo o outro. E xa No, unha máis, mañán. Pepe, a última sempre se Mañán llevou con todo. Mario. Matades. A ver, marcha se queres, home. home, marcha se queres. No, xoga a Vale, última, va. Pepe, faime Joder, caso. está a puta raya esta no... Avisádeme cando aparezca a raya esta para facer isto. Borrala, porque hai unha raya que aparece no stream en partida, pero se non me avisades non me dou conta. Sabes que estaría guapo? Pero non sei se a Cibranlle cundirá. Un xogo rollo Resident Evil 6, que é en África, o 6 é en África, creo, non? No, o 5 en O África. 5. Está moi guapo ese xogo, é moi gracioso, tío. Pero non sei se a Cibranlle cunde ese tipo de xogo. O que pasa é que se é por ti compra a historia inteira. Bueno, xa ten porque comprou Mario. ese xogo regalaron, no Pepe. Resident Evil 5 regalaron. Donde? Eu creo que o regalaron. Donde? En a Play. Na Play? Non, ó. De todas formas é moi baratiño ese xogo. Non sei se o terá no pack este que paga el, porque el paga o paga este... Si el pajo papa para acá, para acá. Eu xa o pasei, pero... O Gears of War. De que é este xogo que me aparece no fondo da pantalla que hai un caballero? A ver. Ah, coña, que non teño teléfono por aquí. Espera. Viches o Resident Evil Requiem? De que vai, non? É o novo, o 9. En serio? Xa saliu? No, van a sacalo. Ah, eso non mo perdo, Eso xogo en stream fijísimo. Teño platinado Ale, xa estou. todos desde un. Ah, ese é o Kingdoms Comes Deliverance 2. Vale. Eu estou xogando a 1. Recomendaronmo moitísimo. No, Resident pago como o que Evil. merendamos. Vou xogar unha máis e despois martes. Exacto, o hai cinco. que botarlle a última, Pepe. É este, Aquí é o Requiem. último. Que guapo. Si, o novo Resident Evil. E sabes que vai salir tamén un... Ah, bueno, vos non sei se vos mola o Grounded. Anunciaron tamén o Grounded 2 que está chulísimo, chaval. Anda. Si, po Eu non xoguei o 29, primeiro, 29 pause. de julio. E o Silent Hill gustache, nunca o xoguei. Que? Eu solo digo unha cousa Chusmi dese non lo va a Silent querer Hill. jugar. Ya, pero lo jugamos tú y yo. A Chusmi que le A demos. tomar polo cu. Aí está. Toma, chus. No, pero si el otro lo jugamos tú y yo solos tamén. No, pero Resident Evil 9 sí que lle teño moitas ganas, gustaronme todos. Penso que o peor é o 5 e o 6. E tamén van sacar o Resident Evil de japonés. Cultura Joder. japonés. Non sei como se chama. Que dis? En serio? O Grounded, Anita. Grounded 2. Vai salir. O Hostia, 29 Anita. de xuño. De Teño un suyo. puto pendiente da fruta de Luffy. Maravilloso. Ah, o Silent Hill F, sí. O de O japonés. Silent Hill ese ten, en plan de cando fun ao game, que xa o anunciaron xa fai tempo, ten unha puta carcasa de metal que é... Que cousa máis bonita, Jesús. É porque estamos a esperar. Porque Cibrante Non xogou sei. por algo de comer, entonces esperamos. Ah, va. Non vai a ser que... ¿Y nosotros qué vamos a cenar? ¿Nosotros qué Boa vamos a pregunta. cenar? Aire. Está rico. Alimenta. Si ser de la India. Notase que non vives en Brión, porque o aire por aquí a veces cheira a esterco, mija. Dice Davis que por allí el aire a veces huele a esterco.
cerco es mierda de animal. O Silent Hill F Pero ten porque- pinta de estar tan chulo, que barbaridade. Sempre me chamou a atención A min é que as Silent cousas Hill. así japonesas non me molan. Boa, a min sí. Pode ser que en Xapón sexa o Resident Evil. Mírame aquí. Tengo. Pero quítame. A mítica frase de que vamos a comer merda. Non se puede, es que me Que duele, tal, tío. Erfeti? Outro día, bueno, xa fai tempo que non me paso polo teu canal cando faz stream. Iba a pasarme un día, pero pillábame mal momento. Pero creo que xa fai máis No, dun porque mes, non me diría. pica. Tamén anunciaron un cooperativo de ratas gracioso. Paso por sugerencias, todo o que vexades así no canal de sugerencias. Pero eu creo que o Grounded molaría vos xogalo vos. Levo Porque Cibran en estuvo plan xogando con Mariette. supervivencia. Sí. É en plan, o sea... No, pero ese o- está na a lista, este- ese está na lista. Ah, vale. Levo unha temporada sin facer directo, xa me parecía, é que foi fai tempo xa, que me iba a pasar e non me pasei porque me cadraba mal e tiña que marchar. Pero sí, E o Silent Hill 2 Remake tamén está guapo para que o pases Sí. así un sábado, Está moi chulo. teño máis O que ganas pasa que a son un Resident Evil. 20 horas son, entre 20 e 30. Tamén me gustaría pasar outra vez o Dark Souls 1, non sei se vos gustaría velo. A mí sí. Pero, Me encanta os Dark Souls. Pero claro, ten que ser... Eu ainda cho xogo, porque eu como só o pasei unha vez. Eu pasei no moitas, pero aínda mo xogas... É que o problema do Resident Evil, do Jesús, dos Dark Souls, é a forma de unirse os compañeiros, tío. Que son xogos moi pouco... Sabes? É verdad, tamén podes pasar o Lies of P ese. Que agora saliu un DLC ademais. Non me chama moito, É que... Ou o Wukong probáchelo, David. Sei que Está pero guapo. non me chama moito. A min cun día me adiós un puto Bloodborne 2. Xa, pero ese non vai salir ainda. Non vai salir na puta vida. Ou un remake do Bloodborne, sabes? E o Elden Ring, se o tuveras no PC, podíamos xogar en cooperativo. E na Play tamén se pode, É multiplataforma. No, pero no ordenador hai un mod que permite xogar en cooperativo todo o rato. Ah, En plan, vale. non me teño que meter na túa partida, xogamos como se fora online, pero xogamos en remoto. Eu dos Dark Souls non me entero, pero vexo vos tranquilísima. Son moi vos, Son moi divertidos. A min encantame as estéticas dos Dark Souls. Son tío. moi divertidos, pero o que pasa é que para unirte a un compañeiro non é o mítico xogo de que tes no menú unirse, sabes? Non. Úneste dentro do propio xogo, cuns consumibles dentro do xogo, que tes que utilizalos, e o teu compañeiro ten que usar tamén un consumible, en unha zona Claro, determinada, pero é un si dicía cristazo, é un cristazo unirse. Por iso se dicía eu no ordenador que alguén fixe un mod para conectarse á partida dos demais e non é tanto lío nin nada, é como se fora outro xogo de unirse. O que pasa Xa. é que en vez de invitarte, uniste ti. Non sei o novo Elden Ring novo, que ten algo así. O Night Rain. E o Elden Pode- Ring novo sí que é cooperativo. Busco, Cibrán. Tes como un lobby. Amqueiras. Tes como un menú aparte para invitar os compañeiros. É que os podes invitar. Home, a mí un xogo así que sí que me cundía pasarlo en Pero o que cooperativo, pasa que, pero a ver, non vou gastar 60 euros, sabes? O Elden Ring novo é... O Elden é Ring raro, novo non costa é- non sei- 40 euros, No, pero é raro ainda así, porque son partidas rápidas. O sea, non é tipo adiante polo mapa, é un mapa que ten como niveles e vaise cerrando o círculo como se fora o Fornite. Eu non me entero de ningún xogo, pero entreteñome moito con vos. Gracias, Si, Noa. é como que di Erfeti, Battle Royale, pero PV. Si. Eu decía antes, Cibran, que non sei se ti che cunde, ao mellor non che gusta. A min gustoume moito. Resident Evil 5 en cooperativo. Non xoguei nun con Resident Evil, meu. Ba, o que Non podía xa, xogar pero era non sei- o 8, o Village. Por eso mesmo o non sei 7. se che gusta, sabes? Pero é que o 7 non ten cooperativo, David. Buah, Non pero sei, ese igual sí. xogo é chulísimo. Pois se queres mirámolo un día, porque son moi divertidos de xogar en cooperativo. Despois Lady enseño xos ver. Dimitrescu. Oh, que Porque bueno. é en plan... As fillas tamén. É un Tamén. xogo lineal, sabes? Temos que ir avanzando xuntos, axudándonos. E se ti quedas sin balas, tens que dar balas. Se eu quedo sin balas, tesme que dar balas. Sabes? É porque non xogades os de Dark Pictures?
Agá. Que son uns xogos que son de toma de decisións e podense xogar en cooperativo e según o que decida un de vos cámbialle o xogo a outro. Está guapo. Chulada. Hostia, eso non sabía. E Eso- teñen 4. Eso pode Teñen ser... o Man of Medan, House of Ashes, The Devil in Me e teñen outro, se creo. poden Hai ser un problema. xogos... Little Hope. Se poden ser xogos que non acabemos con ganas de matarnos entre nós, mellor. Non podes matar a Cibran. No, pero é por que eso exemplo, Hai un vai problema. así. Hai un problema no xogo ten cinemáticas. E debe ser cinemáticas. claro, sí, ten cinemáticas, a mitad do xogo é cinemática. Porque É é un unha xogo de historia. toma de É decisión. como se fora unha Exacto. película na que podes decidir o final. Tes que telo Están conectado? guapísimos, a mí encantan esos xogos. E Eh. van sacar un. E sacar unha película do conectalo. primeiro. Está ahora no cine. Sí. Quero vela. Supónse que ten as cousas integradas, eh? Ah, Ok. A vale. que? Estou falando con miña irmá. Ah, vale. Sí, é unha No, eso película xa. interactiva, sí. Está moi guapa, a min, sobre Sí, todo hostia, The xogar. Devil in Me, ese xogo é unha barbaridade, ainda por riba está basado en hechos reales. Secure the area. Dos Keep the 4 da bombs saga é protected. o mellor. Acabo de pasar por lo disco. Vale, Anita, gracias. Non habrá máis paredes a mí. E outro que non é da mesma compañía, pero é do mesmo estilo, chamase... The Quarry. The Quarry. Estes ainda a malas podes Op 4 ter located a no bomb. PC. Protect it. Pero con Dios. Putos drones de merda, tío. 10 seconds remaining. Ai, mierda, abrí mal. 5 seconds and counting. Frag out. Vete tú un montón, ao final, me cago en Op 4 has una located a cona de bomb. Rita. Muy bien, Cibran. Como te quiero. Son un escándalo. Estás a comer? O calillo. Galletas. Ah, De qué? De É queixo? queixo. Mira, hai un ali. Oh. Come una. One tap. Se me pode vir a revivir alguén. Tô uno, vou po garaje, a ver se do saltado. Temos unha brecha. Si, vou po garaje. Temos o Ace na... Gracias, Pepe. Non hai de que, jefe. Quédase bugueado ahora cando te reviven apuntando. Reload. Merda, abriron xa. Bueno, no. Abriron CCTV. Aquí na... Been spotted by hostiles. Fall back. Pille. No. Que putada. No, la Policía. policía. Swap me mag. Buena. Temos un aquí. Mima, pero ti mira como se move ese tipo, meu. Oh, miroume. Mission failed. All friendlies O have been brazo ou neutralized. así, non? Ah, sí, o brazo. É que sabía que tiñamos alguén en construcción, pero non podía rotar. Vamos a dineros. Vou pillar a Zami e quedar en punto. Ah, o Guiri colleu. Hola, Nano, Adrián. Bienvenido. Que tal? Chamoulle nano. Nano, chámase, Sí, Nano. chamas barra así, baixo, chamas Adrián. así. Ah, nano. Entendín nano. No, no, Nano. Podría ser perfectamente. Que yogur comes? Eso son o yogur natural.
Es un puto Ligure de can. Asturiana. Non coño. É natural, Larsa. é natural. Solo como unha marca de iogures. Os Buenas, feitos por mí. Elías, que tal? Protect the bombs. Os Antes mellores de darte. iogures do universo. É natural, non? Sí, Keep us straight este sí. through. Dios, Deployed barrier. que ollo teño, meu. Home, a ver, na miña casa hai tres sabores, sabe? Tampouco era moi desde a difícil. túa casa, carallo. Op 4 has bollos. located the Estou moi bomb. pesada cos xoguiños, pero xa que estou preguntando. Xogaste de só Bioshock? secured. Teño, pero nunca os me regalaron. Boa. Xoguei un poquito. Cal? Non mola nada. 10 seconds to insertion. Que xogo, perdón? O natural semicagado, O semicagado. Semicuagado. O que? Bomb located by Op 4. Semi-cuajado, quero dicir, Try to get through that. Eu leí semicagado. Claro que Cuadrados dice é como todos os semi-cuajado. Pode ser que estés. Eu non teño, Semicagado. a min caeronme. Pepe, sal de aí. Keep our position. Unha brava, creo. Braban por nosotros. Abriron, Sí. Brava ou Twitch, non sei, o Drone Clutch. Están droneando, tío. Nomad. Polo sonido, non? As designed, Kiba activated. Cuidado, Tibra. Veña, xusto Brava cando polas baixei, meu. escaleiras. Vale, punta Bandit. Mirademe a cámara do Bandit, por o xogador. Tendes os sedas aquí fora. Aí está. Tiña en Yur, eu. Hostiles eliminated. Acabamos de presenciar un asesinato. Descansen pa Tibra. Que animal me reventou, amigo. Bueno, seguides no Rainbow, sí iría, pero mañán dixo Mario que estaba. Ao mellor mañán, si Cibran tarda, xogamos o Rainbow mañán un pouquiño. E Mañan é despois, outro día. Se ven, imos pa Backrooms con Mario. Aquela boa. O Valkyria, Ides a electrificar? No. No. Electrifica Seguramente el despois cable. desta partida para Protect the stream. bombs. Podes facer vos a rotación. Hijo de David. No, hombre, que xa van 3 horas. Pago eu a rotación, dame. Non entendo con que. Be advised, Op 4 has found a bomb. Camera feed. 10 Entro en seconds punta. left. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. New camera feed up and running. Loading new mag! Veis fuera. Carallo, mijo. Asoma, cabeciña. Jódete.
Que sume máis. Outro máis. Mi madre. Onde? A mí me cago. Hai un glass, Está por aí o glass. Trampilla un. Pero non se move. Cada día nos queren menos. Hoxe está un bo día para ir dar un paseo. Sí, estamos fai moi bo día hoxe. Que fixeche como segunda pantalla. Mi má, vou facermos 5 desde aquí, mijo. Se saberes onde está o outro, avisaren. Vale. Podo mirar cámaras. Teño. Vou. Está aí, sí. No, Se me bajo detrás do oculto. casing, sí. Está indo hacia a porta. Entreteñocho. Está entrando. Está no punto, Davis. Morri, morri. Ah, Bueno. vale. Friendly's victorious. Resistencia, non quería Como, matalo. como liaches, Eu non quería matalo, pude non matar. Levei asistencia, pero non quise matalo. Está ben, está ben. Gracias, David. No, a ver, que sendo 4 por 1. Ou Sin 5 camiseta ou ademais, éramos 5. Éramos 5, non? Sí, éramos 5. Por el culo te la hinco. Eso, e a tu Me primeira falta trinco. calle, bro. ¿Vamos a hacer algo? Dios, ah, acaba- ¿has hablado risotto? Acábame de Ah, pues romper yo ya a cabeza hacemos o que risotto. dixo Pepe. Con aire. O de Risotto bro, non? solo, coño. Buah, nunca imaginé a Pepe dicindo bro. É que tamén me quedei en shock, eu. Mañana podemos hacer los ñoquis. Sorprende. Ñoqui, chaval. ñoqui, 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 ñoqui. Así lle chamades. Facer os ñoquis. Estás asustando a cadena. Vamos, Tero, vamos. tero, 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 Sodes os bros. Sí, ó. No, sí. Somos bros. Os Super No, Marios. bro, no, por favor. Somos bro a xente. Eu uso un Toad. Polo tamaño. Non usedes esa terminología. Bueno, máis que todo pareces Wario polo brutiña que eres. Gaites. ¡Hala! Gracias. Insertion in Pues 10 cacho máis seconds. guapo de todos, Eso. Leve, payasa. 5 seconds. Chamoume guapa no momento. Your mission is to locate and defuse É the malo É que un má fama simpático. este rapaz. Eu son moi... Eu non son bruta, David. Mira, Oni-chan. Arigato. Ah, gozaimasu. No, Pepe, no. Pepe. En plan Pepe, de... onde te... Non te Pepe, preocupes ti tamén. Meu, ¿Dónde a ver, te sentaste? a ver, que quero romperme? Que son máis Ai, teño friki, mute, dalle coño. un... Cuidado con a golpe. perniña. A tomar polo cu todo. Ala, archo. ¿Ves? Hai fogo. Foco amigo. Fuego, destrucción. Destrucción. Fillo dunha... ¡Ah! Nunca. Cago en Dios. Tremenda saga que que no, fixaste, bala. del caño para... Cuidado, cuidado, Tiñas as zornas escaleiricas. Nas detrás Non miñas. está ali. Abroche No, onde construcción. está apuntando, Pep. Vela, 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 vela. One Hostia, friendly boa. operator remaining. Pedido, a domicilio. Sí, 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 sí. The diffuser Oh, is no casi longer in deu your cabeza. possession. Quedouse no Op cas. 4 eliminated all friendlies. Arigato. Non o vas a deixar aí. Boa, dame unha grima que dijades eso, chaval. Sí, tío, parade, oh. Itadakimasu. Da misa. Dame grima, pero vai me chiste ao mesmo tempo, teño que decir.
Iba a botar do grupo. Como sabía que me iba a botar do Discord? Pero da play non podo. Ai. David, Dime. Sí, sí, xa te entendo. A corregir. Cibran! Pero ves aí non de... Temos Gosto que quedar por aquí. todos xuntos. David. A comer un churrasco e dicirlle a Davis. Nietzsche, tú sabes. Ah, pues oye cos mansiños. We need to locate a bomb. Paz y tranquilidad. Arigato. ¡Meu! Your drone has found a bomb. Pues ya verás qué sorpresa te esperen los DM, Davis, Insertion in 10 ¿eh? seconds. A ver. Mandarnoche 5 fototeta. seconds before insertion. Creo que hai Audios. un no garaje, un spam. You've Hai located a bomb. dous. Make your way to its location and defuse it. Pero non os vou escutar ahora. Loading new mag. Aí hai dous, cuidado. Sí, que salan. Voy a abrir a pared do garaje, tocho. Mira. ¿De dónde? Teño unha hostia aquí, Cero. Vaya. Non é aí. Hai un C4, creo. É que é impresionante que non lle dera, tío. É que é unha animalada. Eso non foi cabeza, David. Bueno, Talvez é a da Zami, que estou pei. You have dropped the diffuser. Oi. Down to one friendly. Ti podes cos tres, Pepe. Tanto caos. Hai un Aí, yur, hai arriba. un yur, abaixo. Encima de ti, Arriba igual. tú tes dous. Cardo. Buena. Saliu pola ventana. Saltou, Puta forma de mierda, tío. Que asco de personaje. Onda. Está ben, home, está ben. Vamos a ver. De unha punta moi rápida. Vou ver a quen... Despois, a quen lle vou ir facendo raid despois. Xa sei a quen. Queredes que leve algún especial? No. Xa viva. Estarán abaixo. Bueno. Gañaron no outro lado. En CCTV. Sí. Eu creo que aí sí. Creo, Faja moito caso. Creo que sí. Creo que sí. Tuki. Tuki, ta. A mí xa me suda a gaita, total. Mátanme facendo pino puente. Bótalle Axe. Eso ten pinta de picar, Que nunca, Entonces, que nunca buscáis alcohol nos huevos, eso pica a Dios. Home, a quen se lle ocurre tamén, David? Perdona que che diga. Your drone Quería has found a desinfectar os bomb. huevos. Eso non é que non desinfecte, xa está perdido. Mañán stream no Barros, probablemente sí. Se Cibran non Bueno, chega moi tarde, Probable. 10 seconds to go. Merda. se chega tarde, pues nada, outro día, miramos o 5 jueves. seconds to go. Pica na Que mañán teño movidas que Proceed to facer. bomb's location and Bueno. defuse it. Nas fajas. Amigo. Hai en veces... The diffuser is Ah, no longer perfecto. in possession. Charging position. Entrei a vez de que ti pasaches por aí adiante e matou nos ojos. En garaje, non? Sí. The diffuser has been recovered. A verdade que vai xogazo, tío. Buah. Setting charge. Picaches, amigo.
cachas como unha prea. Loading new magazine! Quedou quente, que esta arma fai pupa. Se joda, lástima fora. Oh, merda. Quedou mitad de vida o Doc. Puta, pariu. Puta madre. No, non o vin encima da mesa. One friendly operator remaining. Está sorda as dúas orellas. Silencio a música está nos ojos, sí? All friendlies have been Eu, eliminated. eu iso tamén o fago, Sonido. Música cero. Eu iso tamén o fago porque a miña música de xogos Bueno, vou cerrar o Viejo, stream en general. e veño ahora, vale? Vale. Adiós, chat. Biquiños. Chao. Chaluca. Bueno, señores, vamos a facer un raid aquí. Pasade o disco, ¿no? E pasadevos polo raid, que a chavala esta é majísima, e está xogando o repo. Nada, saludade por aí e falamos, avisovos por Discord cando faga stream. Mañán fijo, e jueves tamén, pero avisovos igualmente. Veña, xente, un saludo. No.